Pois benvidos e benvidas a esta sesión plenaria, a sesión plenaria número 6 do 2024. Saúdos aos que estades presentes e a todos aqueles veciños e veciñas que nos ven polas canles habituais a través das redes. Hoxe instalamos, pomos a proba a instalación de un sistema novo que agardo que vaya ben. Xa pedimos desculpas anticipadas polos problemas que poidan ocasionar. En principio non debería haber ningún. Se vos parece, compañeros, arrancamos esta sesión plenaria ordinaria con moitos dos puntos que leva a parte resolutiva. O primeiro deles a aprobación da acta da sesión anterior. Hai dúas actas. A primeira delas con data 22 de xaneiro de 2024, onde celebramos un pleno extraordinario e o motivo era o sorteo das mesas electorais para as eleccións autonómicas. Non asistiron por parte do Partido Popular Ana Cristina e Manuel González Rodríguez e por parte do PSOE non asistiu Verónica Tourón. Esa sesión, ademais, foi aproveitada para aprobar o proxecto de obra de renovación do alumeado público de Salceda de Caselas nas súas parroquias e para a declaración de incompatibilidade da concelleira Ángela Ledo. Algunha obxección a esta acta? Ninguna. Votamos a mesma. Votos a favor? Unanimidade. Claro, a abstención de Verónica e Xurxo aínda non estaba de concelleiro. Vale, pasamos á segunda acta, que a segunda acta é do 29 de febreiro de 2024, pleno ordinario onde asististes nesta ocasión todos, a excepción de Xurxo, que aínda non era concelleiro. Un pleno longuísimo que comezou ás 8:30 e rematou a 1 da madrugada. E se alguén ten algo que decir sobre esta acta é o momento. Adiante. Boas tardes, noites a todos os que están presentes na sala, tamén os que nos siguen pola canle de YouTube. Ben, eu teño aquí unha pequena corrección na páxina 28, onde comeza a miña intervención. Na cuarta línea pon 24.000 e sería un 24,10%. Había que cambiar o 24.000 por 24,10%. Nada máis. Algúnha apreciación máis? Alex? Eu teño na páxina 18, na terceira liña, empezando por abaixo, onde aparece nese plan de axuste estimábanse en 175.000, o incremento debería por 275.000. Comprobei na grabación e está ben. Algúnha máis? Páxina 18, onde pon abaixo de todo, na antepenúltima liña, pon 175.000 e dixen 275.000. Pois votamos entón esta acta. Votos a favor da acta? Abstencións? Abstención de Xurxo. Pasamos ao punto 2, o expediente 726/2024, recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2024, que vai defender o concelleiro de Facenda, Álex Rodríguez. Sí, bueno, aproveito que antes non me fixen pasar as boas tardes a toda a xente que vivo nesta salón de plenos e os que nos siguen polas redes. Pues tenemos aquí un segundo recoñecemento extrajudicial de crédito. Penso que neste pleno xa se falou abondo dos recoñecementos extrajudiciais de crédito, que, como ben sabedes, é unha figura que se utiliza pois cando hai facturas que van a unha partida determinada que non dispón de crédito, faise un recoñecemento e para dotar de crédito esa partida, non? E impútanse o seguinte orzamento. Neste caso é un recoñecemento dun total de 15.399,87 euros
e consta da cota do GDR do 2023 que non se pude pagar no orzamento ordinario debido a que as cotas van subindo de importe segundo IPC e segundo distintas baremacións e, polo tanto, esa partida se quedou sin crédito suficiente. Polo tanto, traise a este recoñecemento. E, por outro lado, tratanse de facturas que contan con subvención, son gastos subvencionados que non son gastos fondos propios do Concello e pertencen 4 das facturas ao Obradoiro de Emprego e outra factura que é a máis grande e a máis de maior importe de 10.328,62 euros o servicio de atención témpera. Pouco máis, un REC pequeniño para poder aprobar estas facturas que entraron no exercicio 2024 e impútanse o exercicio 2023, por iso as traemos aquí a pleno para aprobar neste recoñecemento. Palabras, Partido Popular, lembradevos de activar o tempo, por favor. Adiante. Ben, estamos entonces co segundo reconocimiento estacional de crédito. Vendrá un terceiro, me imagino, que será bastante máis cuantía, porque así nos transmitiu no último pleno, onde se tratamos do primer reconocemento. Quería empezar xa, como van sendo xa habitual, pois aparece documentación no expediente que nada ten que ver. En concreto aparece unha certificación de obra do carreiro do Rollo. Non sei que fai esta documentación aquí, verdad? Se non é a primeira vez que pasa. Ten pasado máis veces, pasa, ou non revisamos a documentación que vai no expediente, que quero pensar que é eso, porque senón non ten explicación. Por certo, o carreiro do Rollo, que leva tempo xa que as luminarias encendidas, seguramente cada a ser para alumear algunha ave nocturna que ande por aí, pero o feito que leva por menos un mes que as luminarias encendidas e o carreiro está cerrado. Xa non son 2, como na comisión, menos mal. Ben, pois, como decía o concelleiro de área, pois corresponden a facturas que están pendentes de conocer, derivadas da subvención consignada, así concedida pola Xunta de Galicia para o servicio de atención temperá, que creo que máis non recordo serán 190 ou 200.000 euros, concedida pola Xunta de Galicia, e a do Obradoiro tamén dual de emprego, que creo que eran 180 ou 190. Seguramente que Verónica pesa ser unha mala xestora. Non o digo eu, está recollido en ata. Iso o dicen os que foron seus compañeros de goberno, que usted era unha mala xestora. Seguro que nos poderá dicir con máis exactitud a subvención tanto da atención temprá como a de Obradoiro dual de emprego. Ben, e a maiores temos a cota do socio do GDR Condado Paradonta de 4.708 euros. Pois, un exemplo máis do interés do goberno por pagar aos provedores. Estas facturas entraron todas a 1 de xaneiro, a cota do GDR entrou en marzo, o sea, xa fai máis dun ano, xa pudo haber ido o reconocimiento de febreiro, que se trouxe aquí a pleno de febreiro, ou igual as outras facturas. Pero, unha vez máis, pois, sabemos o interés que ten o goberno por liquidarlle, pagallos aos provedores. E pouco máis que dicir, nos vamos a absternos, porque, bueno, parte o grueso, pois, son de subvencións que están aprobadas, concedidas, e se vai a pagar co remanente que cae pendiente desa subvención que se traslada ao ano 2024. Nada máis. Partido Socialista. Ben, boa tarde a todos e a todas, ao público que nos sigue dende esta sala e tamén a aqueles veciños e veciñas que teñan a ben seguirnos dende as súas casas.
Ben, eu primeiro non sei se debo ou non responderlle ao Partido Popular, non sei se o Partido Popular sabe que a oposición non ven aquí a respostar, quen ten que respostar é o equipo de goberno. De todas formas, sí que lle adianto, a pesar de ser mal xestora, sí que teño mal xestora según o que vostede acaba de dicir, sí que teño en mente ben cales son as cantidades que subvenciona a Xunta de Galicia en políticas de emprego. Creo que podría facer un esforzo e facer un pouquiño máis, xa que é fundamental esta área, pero é bastante máis do que vostede dixo. En canto á comisión, teño dúbida, ou a comisión, ao punto que tratamos, eu quería facer unha consulta, se posible, a secretaria. Este punto introduciuse, non se introduciu na comisión extraordinaria que se pretendía introducir nese momento. A secretaria naquel momento informou que efectivamente non se podía introducir porque se trataba dunha sesión extraordinaria. Agora miramos todos que este punto se incluiu na orde do día. A miña pregunta é se este punto debe ou debía ou non haber pasado unha comisión informativa previa antes de traer este punto ao pleno, e se o que estamos facendo aquí, que non teño absolutamente nada que obxectar ante estas facturas, ademais de eido de emprego e de carácter social totalmente eminente, pero se o que estamos facendo aquí é o procedimento que se debía facer, xa que non pasou a comisión, non se introduciu nesa comisión extraordinaria. Sí, a ver, é un asunto que evidentemente está sen ditaminar por comisión informativa, e a lei o prevé, tamén o regulamento municipal, que en caso de que os asuntos se traian directamente a pleno sen pasar por comisión informativa, na hora de votación hai que facer dúas votacións. Unha equivalente, digamos, ao ditame da comisión, e outra sería a votación do asunto propiamente. Ben, aclarado isto, rematando co meu tempo, nada, se é así e o podemos votar dese xeito, o Partido Socialista non ten nada que oporse, efectivamente hai que justificar a subvención, non se deben perder, e máis nun eido tan importante como pode ser o emprego e os servicios sociais. Grupo mixto. Boa tarde. Permítanme, antes de entrar no tema, mandar un saúdo aos nosos veciños do sur, que hoxe están de festa, e desde o noso grupo asumimos o berro de abrir sempre, fascismo nunca máis, non? E, nomeadamente, aos veciños e veciñas portugueses que habitan, que residen neste concello. Ben, aclarado por parte da secretaria o asunto sobre si este tema tiña que ter pasado pola comisión, tiñamos dúbidas tamén, nos vamos votar a favor na medida en que son partidas relacionadas con subvencións, e en todo caso, si lamentar que despois dun recoñecemento de 1,5 millón de euros non hai moito, que quedará atrás a chega ao GDR do ano pasado, que é de marzo do 23, non? Necesitas un pouco máis de diligencia e de menos de precariedade neste tipo de cousas. Segunda quenda. Alguén quere utilizar a segunda quenda? Partido Popular, Partido Socialista, BNG. Paso a lervos a proposta desta alcaldesa ao pleno da corporación. Primeiro votamos, como decía a secretaria, o ditame, para logo ler o acordo e votar ese acordo. Votos a favor do ditame. Votos a favor de Movemento Salceda, BNG e PSOE. Abstencións. Abstención do Partido Popular. En canto ao acordo, preténdese aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito número 2/2024 correspondente a exercicios anteriores, que se relaciona no expediente número 726/2024, facturas do 2 de xaneiro de 2024 ao 23 de febreiro de 2024 correspondentes a pagos do exercicio de 2023 e a cota do GDR do ano 2023. Ascendendo a un total de 15.399,87 euros aos efectos de dar aos mesmos a oportuna aplicación con cargo ao orzamento do exercicio 2024 nesta data prorrogado do ano 2022 previo levantamento de reparo formulado aos efectos pola intervención municipal. Votos a favor?
Abstencións? Sae adiante esta aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito cos votos a favor de Movemento Salceda, Partido Socialista e BNG e ca abstención do Partido Popular. Punto 3, o expediente 791/2024, a adhesión ao Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. Vai defender este punto a concelleira de Benestar, Selene. Boas tardes a todas e a todos, os aquí presentes e os que nos ven desde a casa. Ben, neste punto, pois explicar que o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade é unha asociación sen ánimo de lucro, está actualmente integrada por 103 concellos e deputacións que están unidos pola vontade común de contribuir á erradicación das desigualdades norte-sur a través de diferentes proxectos de cooperación ao desenvolvemento con países en vías de desenvolvemento e a sensibilización social en Galicia. Este concello xa formou parte deste Fondo Galego de Cooperación dende o ano 2008 ata o 2013 e agora temos a intención de facelo novamente. Son moitos e moi variados os proxectos que se desenvolven en países como Nicaragua, Mozambique, Cuba, Cabo Verde, o Sáhara, Perú, entre outros, apoiados pola Xunta de Galicia, pola Dirección Nacional de Políticas de Desenvolvemento Sostible do Goberno Central ou de diferentes programas da Unión Europea. Consideramos que o apoio a esta entidade non só servirá de colaboración con povos en situación de especial vulnerabilidade económica e social, senón que tamén axudará de outra forma a nosa veciñanza. Dende este goberno damos gran valor ás actividades que se desenvolven nalgúns municipios adheridos para involucrar a mocidade na loita contra o cambio climático e que permite aos máis novos e novas teñan unha mellor perspectiva e coñecemento das diferentes realidades vividas noutra parte do mundo. Viaxar e coñecer, e a veces non se pode viaxar todo o que se debería, pero que nos acheguen as realidades que outras culturas viven nos seus países a través de profesionais, pois é educativo, é enriquecedor e fai que teñamos unha perspectiva máis real. Por todo isto, propoñemos a adhesión do Concello de Salceda ao Fondo Galego de Cooperación. O sistema de cálculo das cotas aprobado pola Asamblea Xeral desa entidade establece que a cota deberá ser calculada aplicando o 0,01% do orzamento dos ingresos propios. Sería a cota mínima que exixen para poder formar parte. Tendo en conta os presupostos do noso Concello, corresponderíanos para este 2024 unha cota mínima de 546,17 euros. Isto significa que, por unha banda, aprobando este punto, nos comprometeríamos a dotar orzamentariamente a partida mínima anual e, por outra, expresamos a nosa vontade de, na medida do posible, incrementar a nosa responsabilidade económica deste Concello cos países en situación de vulnerabilidade para aproximarnos ao 0,7% do orzamento ordinario, que sería o recomendado polas Nacións Unidas. Nada máis. Palabras, Partido Popular. Sí, boas noites, saúdos aos membros da corporación, aos veciños aquí presentes e tamén os que nos estean vendo agora mesmo o fagan cando consideren. Pouco máis que añadir, simplemente decir que o noso grupo, todo o que sexa aportar o grande área para que a sociedade en xeral, a sacedense, a galega e a española e, por suposto, a internacional sexa mellor en todos os ámbitos, pois tendrá o noso apoio e, por lo tanto, vamos a votar a favor de que o Concello se sume a este fondo de cooperación galego na axuda de desenvolvemento, como ben dixo a concelleira delegada, en diferentes áreas ao longo e ancho do territorio a onde se fagan esas actuacións. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor. Partido Socialista. Ben, efectivamente, como xa comentou a concelleira, estivemos adheridos dentro do 2008 ao 2013. Eu teño tamén pouco que engadir, o Grupo Socialista non ten moito máis que dicir. Creo que é unha boa decisión, é importante na medida do posible axudar e colaborar e totalmente de acordo, o noso voto vai a ser a favor. Grupo Mixto. Ben, eu imagino que este Concello deixou de estar de ser parte deste fondo por impago, non?
lamentable. Digo porque a partir das actas vese que hai algún concello aquí que tamén se lle dá de baixa por falta de pago da cuota. É lamentable que vendamos progresismo e este concello leve 11 anos fora de un fondo que non lle devolve ao terceiro mundo nin a milésima parte do que esta parte do mundo rico lle rouba ao terceiro mundo, non? En todo caso, esperamos que a decisión que tomamos hoxe, creo que imos estar todos de acordo, que non teñamos que volver a tomala dentro duns anos, non? Sobre todo, se é por impago. Segunda quenda, Selene. Descoñecía que o motivo fose ese. Eu mesma chamei a persoa encargada da adhesión a este fondo para preguntar dende que ano a que ano estuveramos adheridos e o motivo. A verdade é que non teño tantos anos como para saber todas estas cousas, pero non mo transmitiu así. De feito, lle solicitei que me pasase tanto a acta do acordo plenario na que nos demos de alta como a que nos demos de baixa, e o informe da concelleira que nese momento deu de baixa dice o seguinte: que a consecuencia da situación económica que se está a padecer, na cal o noso concello é un dos máis afectados por estar na periferia dunha gran urbe como Vigo, nos orzamentos tivemos que tomar moitas medidas de reducción de gastos e, por outra banda, aumentalo naquelas áreas de atención en sectores máis desfavorecidos, familia, infancia, emprego ou formación. Motivo este polo que non podemos seguir mantendo a axuda económica ao Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. É certo que todos estamos de acordo con que hai que facer un esforzo por, colaborar con todos aqueles países que o precisan, pero, entendo que se tomou esta decisión por parte da concelleira responsable nese momento sería, pois, porque así se considerou nese momento. Non creo que fora algo plato de bo gusto nin agradable para nadie, sexa do partido político que sexa. Algunha palabra máis? Partido Popular? PSOE, BNG. Pois pasamos a aprobar este importante punto. Tiñamos claro nesta legislatura, tanto a concelleira como de área, Selene, como a alcaldesa, que a pesares de ser un motivo, o plan de axuste, o que estamos sometidos un motivo para que a interventora informe desfavorablemente, porque se supón que non se pode ocasionar máis gastos ás arcas municipais, creemos que 546 euros ben merece o esforzo e a unanimidade de toda a corporación para que Salceda aporte o seu granciño de area a un deserto de desigualdade, non? Creo que con este paso estamos todos e todas de acordo que nos sumamos ás iniciativas de outros concellos como Gondomar, Nigrán, o Rosal, Tomiño, e somos un concello que non tiña dúbida, e se en algún momento deixamos de facer a aportación sería porque os requisitos económicos financeiros así non lo solicitaban e non por outros motivos. Estou segura de que Salceda era solidaria, foino e sigo sendo. Pasamos á lectura deste acordo. Primeiro, manifestar a adhesión desta corporación ao Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade a aceptar os seus estatutos e declaración programática. Segundo, asumir o compromiso de dotar orzamentariamente unha partida como achega anual ao Fondo Galego segundo o sistema de cotas aprobadas pola Asamblea Xeral de Socios e Socias, achega que no caso de Salceda será de 546,17 euros. Terceiro, expresar a vontade de incrementar as responsabilidades económicas deste concello para aproximarse ao 0,7% do orzamento ordinario recomendado polas Nacións Unidas. Cuarto, designar a alcaldesa como representante política perante o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade e como suplente a concelleira Selene González Luís. Quinto, facultar a alcaldesa presidenta para que se designe a un técnico ou técnica do concello perante o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. E sexto, notificar este acordo ao Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. Pasamos ao punto 4, expediente 537/2024, ratificación do decreto número 2024-319 de aprobación do proxecto de obra de renovación do pavimento da pista do pabillón municipal de deportes.
este proxecto foi aprobado, como dice o punto, por decreto por unha cuestión de prazos, remataba a solicitude do Plan Máis Provincias, polo cal temos financiación para este proxecto que agora vos explicará Marcos Troncoso, o concelleiro de Deportes, e agora o que se trae a pleno é a ratificación deste decreto. Marcos? Ben, boas tardes a todos os membros da Corporación Municipal e aqueles veciños e veciñas que nos escoitan dende as diferentes redes sociais e os que estáis tamén aquí presentes nesta sala. Ben, neste punto imos, como dice a alcaldesa, proceder á ratificación do decreto de aprobación do proxecto de obra de renovación do pavimento da pista de pabillón municipal dos deportes. Ben, este é un proxecto que responde a unha demanda xa histórica dos colectivos deportivos, non? É un pabillón que se construiu nos anos 90 e que conta actualmente con un pavimento de formigón puído, que a día de hoxe pues non é o máis axeitado para a práctica dos deportes que ali se levan a cabo. Existe unha normativa europea de pavimentos deportivos, a UNE EN 14.904, que aconsella adoptar un pavimento pues que garanta un pouco a seguridade e a práctica do deporte de calidade, non? Polo tanto, xa é tamén un acto de responsabilidade por parte do goberno, neste caso, da administración local, manter as instalacións do pabillón nas mellores condicións, non? Nas condicións óptimas para desenvolver os deportes que aí se dan. A solución adoptada, despois de consultalo cos expertos na materia, é un pavimento deportivo área elástico de tarima de madeira de falla, compatible con todos os deportes que aquí se practican, incluído o patinaxe, que era un dos deportes que de primeiras podemos ver que nos poden causar algún tipo de perxuízo ao pavimento, pero existen materiais que sí que son resistentes ás rodas dos patins, e esta é unha solución que nos recomendaron que é axeitada para a práctica dos deportes que aí se dan, non? Os motivos da elección é un pouco unha solución que nos proporciona unha mellor opción de relación calidade-prezo, unha garantía dun mantemento reducido e non moi costoso, a durabilidade no tempo da instalación desta tecnoloxía e a resposta biomecánica e deportiva de acorde aos actuais exixencias por normativa, non? O resultado final é unha superficie que vai en diferentes capas, unha capa aillante con a lámina de polietileno para evitar que ascenda a humidade ata a madeira e se poida estropear, entón para que gardar esa durabilidade do material, non? Unha seguinte capa elástica que é unha escuma de poliuretano, un pouco para que funcione como amortiguador do que é o pavimento, unha capa dura que son os listóns de contrachapado sobre o cal iría a capa de pavimento que é de madeira de falla de 14 milímetros de espesor. O produto final é un produto que está testado conforme a norma que comentamos, a 14.904 de superficies deportivas, e tamén pola norma 13.501 de comportamento fronte ao lume, co cal é un pavimento que está homologado, que conta ademais con dúas homologacións da FIBA, non? E o prazo de execución deste proxecto sería de 2 meses e o orzamento co que se traballa son 88.103,60 euros de base de licitación e que con honorarios ascenderían a 92.338,60 euros. Ben, isto é un poquinho a solución que llevamos dar ao cambio de pavimento do pabillón. É unha demanda polos colectivos, unha delas, e creemos que o número elevado de usuarios que hai neste concello, dos colectivos deportivos que fan uso das instalacións deportivas, é o suficientemente elevado. Inda que non fose elevado, nós temos que garantir que se practique un deporte nas mellores condicións para evitar as lesións e un pouco para favorecer o deporte de calidade, non? Temos moitos clubes, moitos deles compiten nas mellores ligas da comunidade, e tamén é noso deber que teñan unhas instalacións de calidade, non? E pouco máis. Pasamos, pois, á primeira ronda, a primeira quenda de intervencións, Partido Popular. O certo é verdade que
como ben se dixo, creo que non este pleno, que tamén, senón dende fai moito tempo e anos, pois a situación do pabellón non só no tema das instalacións propiamente ditas, senón tamén do mantemento e tamén da apertura e peche do mesmo durante moito tempo, un total desastre na organización, chaves pola man de todo o mundo, goteiras por todo o mundo, imaxes penosas que nunca se tuvieron que haber sucedido, pero a verdade é que sempre toda a corporación sumouse e votou sempre favorablemente para ir mellorando todas esas situacións, como foi as reiteradas obras que tuvo que se facer pois no tellado, na coberta dese pabellón, que esperemos que sexa a definitiva logo de poucos anos de durabilidade daquela reparación importante que se nos vendeu como solución definitiva e ao que ao final, co paso do tempo, poucos anos despois, vimos como no pabellón seguía entrando agua a raudales. En canto á pista, pois creo que é algo que, se mal non recordo, todos en algún momento o dixemos públicamente da necesidade de instalar superficies acordos cos tempos e, sobre todo, coa práctica do deporte. Tamén é verdad, e o acaba de decir pois o concelleiro Marcos, que o tema era o patinaxe. E, bueno, como dixen na comisión e como teño dito en outras ocasións, pondo toda pois a confianza e a boa fe, o bo facer por dos técnicos redactores e tamén da empresa que pode optar a executar esta obra, confiemos en que se execute da mellor xeito, que se utilicen os materiales acordes e que, como dixen tamén na comisión, que por aforrar 3, 4 ou X miles de euros que as cousas queden ben, porque ao final o barato é caro e o caro ao final xustifica o ser caro. Entonces, digo e reitero, con ánimo de que as cousas queden ben feitas, que se utilice o mellor material e que os nosos cativos e non tan cativos, incluso aqueles que de vez en cuando pois podemos practicar deporte nesa instalación municipal, pois que quede o mellor xeito posible para o ben de todos nós e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable, como non pode ser de outro xeito, tratándose de mellorar unha instalación deportiva que todos sabemos que a parte se queda pequena e que habría que, despois de non conseguir pois as subvencións acordes para aquel proxecto que se nos vendeu fai un ano, que xa parecía fai un ano que xa se iba a empezar as obras do pabellón de adyacente a ese, e ao final a realidade que un ano despois non temos nada de nada, simplemente malas noticias. Remato pois dicindo que o Grupo Popular vai votar a favor da instalación desa renovada, desa mellorada pista deportiva no pabellón municipal. Partido Socialista? Ben, eu xa o comentei tamén na comisión informativa. A mí pareceme un precio demasiado asustado para esta obra. Esperamos que a calidade da tarima, madeira, pavimento, como lle queiramos chamar, non dé problemas, porque todos sabemos que está usado, ese pavimento se usa habitualmente por moitas persoas, co cal, se a calidade da tarima que se pon non é suficiente, pois o mantemento será superior. Eu recordo que o concelleiro anterior, Rubén, levaba traballando neste tema bastante tempo, o precio rondaba alrededor de 120.000 euros. Aquí, na proposta, falase de 88.000, é dicir, 72.812 máis IBE. Na súa intervención, o concelleiro falou de 92.800 e pico, non sei se é que foi un lapsus cos precios que se manexaban anteriormente ou que é na nosa proposta, dende logo, que temos para aprobar, non se fala en ningún momento de 92.800 e pico euros, nin o orzamento de contrata, nin o total nin o presuposto. Entendo que foi... O importe foi o comentado na comisión informativa e da que se dictaminou de 88.103,60. Entendo que foi un erro, entón, nada, era o libro de ruta que había marcado unha vez feita a reparación da coberta, feita a obra da reparación ou do tellado das goteiras, era o seguinte paso que había que dar, e para nós vai ser o voto favorable. É necesario, gozan deste pabellón habitualmente alrededor de 1.000 persoas de forma habitual,
co cal, benvidos este proxecto aquí, o noso voto vai ser a favor, por suposto. Grupo mixto? Bueno, recoñecido por todos a necesidade da obra, só agardamos que ao final o orzamentado e aos técnicos temos que remitirnos que consideremos que o orzamentado vaya na calidade que se precisa para a obra e no noso voto a favor. Alguén quer usar a segunda quenda, Marcos, por alusións? Ben, efectivamente, sabemos que os usuarios que fan uso das instalacións do pabillón municipal é un número moi elevado e que se queda efectivamente pequenas instalacións, non? Por iso tamén dotamos, ademais do pabillón municipal, o pabillón de Par de Rubias, con un convenio coa Xunta, e tamén facemos uso do pabillón de Entenza. Mesmo así, son instalacións que, bueno, que para ben temos unhas escolas bases moi potentes en Salceda, temos moita actividade deportiva e efectivamente se quedan escasas. Tiñamos un proxecto de creación dun segundo pabillón que presentamos a diferentes concursos, diferentes subvencións, unha delas a do PON 2030, que, bueno, nos quedamos fora no ano pasado, e outra que se presentou ao Consello Superior de Deportes a través de fondos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, que pois fai escasas semanas nos viu tamén denegado porque non cumplían os parámetros que entraban dentro das bases, non? E, bueno, se nos caen estas subvencións e é certo que é unha inversión que teñamos considerado unha inversión potente que a día de hoxe o Concello co seu orzamento non pode levar a cabo e que necesita da axuda de outras administracións. Seguiremos loitando por conseguir este segundo pabillón, pero, mentras tanto, o que temos é que dotar as instalacións que temos de calidade e, bueno, creemos que agora, unha vez que está arranxada, non, por fin a cuberta do pabillón, esperemos que as goteiras que ata agora eran frecuentes no pabillón deixen de selo. Temos localizado todavía unha que, bueno, xa contratamos coa empresa constructora e nos vai a pasar a facer unha revisión, pero, bueno, en calquer caso a diferencia é totalmente palpable. Eu son un usuario tamén normalmente do pabillón e sí que notamos unha grande diferencia, non? Dito isto, bueno, tiña por aquí anotado, non? O de si é barato ou non a obra que vamos a facer. Bueno, nos reunimos con diferentes especialistas, non? Acábase o teu tempo, Marcos. E nos propuñen diferentes tipos de tecnoloxías. Nos, obviamente, non fomos a máis barata, nin moito menos. Hai diferentes tipoloxías de resinas, de PVC, de cauchos. Nos quixemos unha tecnoloxía máis adecuada ao tipo de calidade que nos queremos no pabillón e, bueno, é unha solución que nos deron que en calidade, prezo, en comparación prezo-calidade, era a mellor das solucións. Non para nada é a opción máis low cost, eso non lo podemos asegurar. Moi ben, pois por aclarar e unha vez consultado o expediente, Marcos Troncoso, concelleiro, non se equivocou na cifra, o que pasa que o importe da subvención cos honorarios. Procuramos sempre cando se permite na subvención incluir os honorarios daquelas persoas que redactan os proxectos por garantizado algún xeito máis eficaz o cobro, incluir eses honorarios na solicitude de subvencións. De aí o importe que dixo Marcos. Antes de ler o acordo, dicirvos que, bueno, eu creo que isto era unha obra que tiñamos o compromiso todos os partidos políticos, dende logo esta alcaldesa e o concelleiro de Deportes, así o transmitimos a todos os colectivos deportivos cando en pre-campaña nos reunimos con eles un por un. Son máis de 500 persoas as que fan uso desas instalacións deportivas, moitísimos nenos e nenas as que pasan por aí. Teño que decir, e que ademais é unha boa nova, que vamos a contar con financiación para o cambio
dese chan, solicitouse a Deputación, pronto nos chegará por escrito ese ok a inversión de 88.103 euros para o cambio da pista. Conta con ese financiamento e agardamos, ademais, que esa resposta por escrito sexa pronto para que nos permita establecer unha cronoloxía con todos os clubes e pornos a traballar canto antes e non afecte a tempada, demasiado. Súmase a este investimento dos 88.000 o de 47.857, un total de 136.000, os 47.857 foron a cubrición, o cambio de cuberta que se realizou ao inicio desta legislatura, e eu creo que estamos de parabéns. Unhas instalacións que necesitaban melloras e que con estes 136.000 vamos dando pasos precisamente nesa mellora que era un compromiso de todos e de todas. Pasamos entón a votar o acordo. Primeiro, aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Proxecto para a renovación do pavimento da pista do Pabillón Municipal de Deportes do Concello de Salceda de Caselas, redactado polo arquitecto Rubén Martín Vázquez Pérez, asinado en data 27 de 2 de 2024, ascendendo o total do orzamento de contrata a 88.103,60, IBE incluído do 21%, ascendendo o IBE a 15.290,71 e o orzamento sen IBE a 72.812,89. E segundo, que se leve a cabo o reformulo de proxectos de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 5, expediente 644/2024, a aprobación de outro proxecto, neste caso unha obra de saneamento denominada Rede de Saneamento para a conexión da Escola Infantil Cra Raíña Aragonta na parroquia da Picoña e que vai defender a concelleira de Ensino, Selene. Ben, neste punto, pois o que vimos a tratar de aprobar é o proxecto de obra Rede de Saneamento para a conexión da Escola Infantil Cra Raíña Aragonta, Escola Unitaria da Picoña. Trátase dun proxecto que conta con informes técnicos favorables, condicionados a solicitudes das correspondentes autorizacións sectoriais. Este proxecto contempla a ampliación da rede de saneamento do núcleo do Carballal con 273,20 metros de colectores, a colocación de 9 pozos de rexistro e de 7 acometidas a vivendas. Esta ampliación dotará de saneamento a 6 vivendas e a 2 edificios municipais, ademais de permitir unha futura adhesión a esta rede de saneamento das vivendas que se poidan construir nesa zona. Comezaría na actual Escola Unitaria da Picoña e engancharía a súa aula anexa, que é unha escola unitaria que está en desuso, pero que se está a día de hoxe traballando para facer a recuperación en canto se poida e que se utilice polos colectivos veciñais da mellor forma posible. Comezaría, como ben dixen, nesa escola unitaria que está con uso, se engancharía a aula anexa, baixaría dende esa estrada dende Ataúde ata Pedra Pinta. O seu plazo de execución sería de 2 meses. O orzamento para isto sería de 8.379,22 euros sen IBE, cun IBE de ese sería o IBE e o custe sería 39.901,61 euros, un custe total de 48.280,28 euros. Adherir ás escolas municipais a rede de saneamento é prioritario para nós. O feito de aprobar este proxecto nos achegaría un pouquiño máis a que a súa execución fose unha realidade e, melloraría tamén, sobre todo, a realidade dos nenos e das nenas que están ali e, das 6 vivendas desa zona que realmente tamén o necesitan. Palabras, Partido Popular. En todo o que sexa proxectos e obras de servicio básicos como o saneamento, lógicamente vai contar con o noso voto e do perfeito que dá de toda a corporación. Isto é un claro exemplo de que con poucos cartos, por decirlo de algún xeito, se poden facer grandes obras e, sobre todo, grandes beneficios á sociedade, en este caso, os veciños
do Carballal en A Picoña e, sobre todo, a aula que a día de hoxe non contaba co servicio de saneamento. É certo que o goberno inicialmente deixaba fora a esa edificación onde vivía Español no seu momento e tuveron que ser os veciños que lle recordaron que, oiga, teñan en conta no proxecto eso e, por sorte, pois o goberno rectificou e agora sí se contempla o enganche desa edificación porque, lóxicamente, en algún momento se pode utilizar ou se vai utilizar ou esperemos que se utilice para o que se considere ou se acorde ben polo Concello ou por mutuo acordo coas diferentes asociacións, etcétera, que haya nesa parroquia, non? Isto é un exemplo de que, como dicía antes, con poucos cartos, que, bueno, non son poucos, que son casi 50.000 euros, pero quero dicir que con unha inversión, digamos, de un importe normal para as cifras que se manexan na administración pública, se poden facer proxectos que benefician pois, a varias vivendas, a moitos veciños que viven aí e, sobre todo, pois, a un edificio público que dá ensino no rural aos nosos cativos e cativas. Cando un gasta en algo que no futuro pois non vai a ser definitivo, como foi o Carreiro do Rollo, pois vemos que está injustificado. Se un investise en esa mellora dese carreiro unha cantidade normal para manter decente, acorde, e non gastar máis de 130.000 euros, porque nos vamos a pasar, poderíanse facer dous proxectos máis como este en outras zonas do Concello e poderíanse beneficiar a 20 casas máis ou a 40, dependendo da zona e o proxecto. Por lo tanto, cando un manexa diñeiro que é de todos, ten que pensar moito onde se invirten, como se invirten. E se poden mellorar zonas con unha cantidade razonable e non pois, invertir pois, a lo loco e sin cancelas porque queremos deixalo super guai, pero que as consecuencias as pagamos todos cando se podrían beneficiar moitos máis veciños e non renunciar a mellorar zonas como acabo de mencionar. Por lo tanto, nos alegramos que se rectificara o proxecto, nos alegramos que se recollese esa segunda edificación municipal e, por lo tanto, o noso voto favorable a que se siga mellorando pois, a vida dos veciños no rural, en este caso a través do saneamento no Carballal na parroquia da Picoña. Partido Socialista. Ben, nós estamos totalmente de acordo todo o que sexa avanzar en saneamento e ampliar a rede é positivo e bo, debemos ir nese camiño, máis neste caso que inclúe unha das escolas do noso rural. Simplemente pois, por engadir algo que espero que se obteñan pronto eses permisos tanto da Confederación como de Patrimonio que son necesarios para realizar esa obra e por suposto tamén que se consiga a financiación para que poida ser unha realidade este proxecto que aprobamos hoxe aquí. O voto do Partido Socialista vai ser a favor. Grupo Mixto. Bueno, benvidos sexan proxectos deste tipo tan básicos e tan necesarios e, sobre todo, si o centro de onde parte, neste caso, é unha escola, non? O noso voto a favor e o galla veñan máis destes. Segunda quenda. Selene. Solo aclarar unha cousiña en relación ao que decía Santiago antes. Efectivamente, é unha sorte que con este custe económico se lle poida dar saneamento a tantas vivendas e edificios municipais, pero tamén somos conscientes de que habrá outras zonas onde facer o saneamento, ainda que sea para un ou para dúas vivendas, sexa moito máis caro porque a situación xeográfica así o requira e habrá que facelo igual. Neste caso, pois, tamén nos alegramos nós de que con pouco diñeiro se lle dé resposta a tantas vivendas, pero que non sirva de precedente para outras vivendas porque, bueno, a necesidade para todos a mesma, custe máis ou custe menos. Partido Popular. Creo que a vos entendedores poucas palabras. Todos somos coñecedores que no noso concello temos zonas onde con pequenas inversións lle dá solucións a varias vivendas. E eu creo que aí é onde, decía antes, de xestionar ben os recursos de todos e gastar con rigor, sentidiño e ese é o que transmitín que creo que se entendeu perfectamente. Pois antes de pasar a ler o acordo, e como xa é a segunda vez nesta noite que escoito o Carreiro do Rollo, e a min, se se fai unha vez de magoxa, podo pasar. Se se fan dúas,
xa me gusta contestar ou polo menos dar a miña versión dos feitos. O Carreiro do Rollo é un investimento moi necesario e non é unha cuestión de estética como está encargándose de difundir o Partido Popular. O Carreiro do Rollo recolle abastecemento, recolle precisamente saneamento e algo moi importante que ademais, curiosamente, o Partido Popular de Salceda se jactou en varias ocasións de colgar en redes cada vez que había unha tromba de auga e as nosas rúas se enchían de auga e sobre todo había algúns comercios como a froitería da esquina, pois que aparecía inundada unha vez sí e outra tamén. Precisamente do que se trataba era de que toda esa auga que se recollía do Carreiro do Rollo e que moita dela paraba no centro da vila, pois canalizala. Supoño que iso non é motivo máis que suficiente e o Partido Popular sinxelamente ven esa obra unha cuestión de estética, de facer bonito sen máis. E a inauguración, aproveito para comunicarlo a toda a veciñanza, que será o 10 de maio, iba a convidar o Partido Popular, pero me parece que non vai querer ir porque non lle gusta a obra. En todo caso, quedan todos e todas convidadas a esa inauguración que faremos. O importante, segundo pleno, segundo proxecto de saneamento, neste caso 270 metros máis de rede de abastecemento que favorece a 6 fogares, a 2 edificios municipais e aqueles terrenos onde se poida urbanizar. Un pasiño máis, neste caso, para o saneamento integral da parroquia de Picoña. Paso a leervos o acordo e a súa votación. Acordo. Primeiro, aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Rede de Saneamento para a Conexión da Escola Infantil CRA Raíña Aragonta Picoña, redactado polos enxeñeiros Julio Roberes de Cominges e Hugo García Carro en data 26 de 1 de 2024, ascendendo o total de orzamento da contrata a 48.280,28 euros, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 8.379,22 e orzamento sen IBE a 39.901,061. Segundo, que se leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor? Unanimidade. Punto 6, o expediente 531/2024, aprobación do proxecto de obra denominado Proxecto Básico e de Execución do Campo de Fútbol de Ponedo Redondo Salceda de Caselas. Pois este tamén era un compromiso que marcaba o noso programa electoral e creo que tamén o de algún outro partido político. Tedes todos e todas coñecemento de que hai non moito tempo nos visitou o presidente da Federación Galega de Fútbol, o señor Rafael Ouzán, para asinar un convenio. Achegouse a Salceda para precisamente asinar ese convenio que asumirían a redacción e o custe desa redacción de maneira total. Aí non moito nos chegou ese proxecto. É un proxecto do que trataremos de buscar financiación, que inclúe, ademais, traballos tan importantes que o primeiro deles, e que sabemos todos e todas que é unha grande necesidade, é a sustitución da manta de céspede por unha nova sintética de última xeración, tal e como recolle o proxecto. O segundo traballo será a reparación do caucho. Terceiro, a solución de encharcamento que se produce en algunhas zonas do campo, marcaxe e delimitación dos campos de fútbol 8 e fútbol 11. Ademais, as canaletas de drenaxe en algunhas ocasións ocasionan problemas, comprobarase o estado e realizarase a súa mellora, sustituiránse as porterías existentes, en definitiva, unha serie de traballos que permitirá aos colectivos que ali desenrolan o seu deporte, que neste caso é o fútbol, como son o Caselas feminino, os 2 clubes de categorías de veteranos, o clube de aficionados Par de Rubias e a Escola Denis Suárez, xogar e facer o seu deporte nunhas mellores garantías, e sobre todo a que nos preocupa, non? de seguridade, que as lesións por motivos de que este céspede que xa ten 14 anos non afecte nin o seu rendemento nin a súa saúde. Ademais destes traballos, no proxecto ven dictaminado un prazo de execución de 3 meses, que agardamos que sexa real, porque senón impediría que
que moitos dos partidos que ali se realizan pois tuveran que suspenderse. Habrá que preparar no momento que se leva adiante este proxecto ben a cronoloxía de traballos con todos os clubes. Contarvos tamén que mantivemos unha reunión con Lete, co secretario xeral do Deporte da Xunta. É certo que nun período un pouco complexo, porque acababan de ser ou iban a ser as eleccións autonómicas, creo que acababan de ser, pero aínda non tiña claro se ia seguir no equipo do actual presidente Rueda, polo tanto a toma de decisións quedaba un pouquiño condicionada. Seguimos agardando a resposta que se comprometeu neste caso o secretario a darnos preciso para unha obra desta magnitude, que son 233.000 euros a cofinanciación, e diso falamos na reunión. O Concello apostaba por unha inversión de 150.000 euros e o que estábamos solicitando eran 90.000 euros para a asinatura desa colaboración. Solicitámolo, como vos decía, a Secretaría Xeral, agardamos resposta e esperemos polo ben de todos e de todas, sobre todo do deporte, do fútbol en Salceda, que esa resposta sexa positiva, porque creo que despois de 14 anos ben o merecen. Son moitos, como vos dixen, os clubes que utilizan estas instalacións. A nosa aposta polo deporte vai ser mellorar todas e cada unha das instalacións. Falábamos antes do pabillón e falamos agora dos campos de fútbol, neste caso o Penedo Redondo. Algúnha cuestión? Partido Popular? Ben, decía a señora alcaldesa fai un momento que a solución do encharcamento no cruce do Bar Central solucionouse coa mellora. Debería axustarse o punto que estamos tratando. Non volva co rollo, porque senón vou ter que falar outra vez do carreiro do rollo. E logo hai unha quenda de preguntas e de robos que pode usar. Estou no uso da miña intervención, teño 5 minutos e, polo tanto, podo utilizalo na maior parte dedicado ao punto que concretamos en este debate, pero podo facer unha intervención que considere. E polo tanto, ojalá fora certo, señora alcaldesa, o tempo non lo dirá, lo dudo, salvo que vostedes poñan unha bomba no cruce de Mon e bombeen agua para Callo Rollo para que logo vaya por ali. O tempo dirá. O tempo dirá. De todas maneiras, non está xustificado a inversión, porque se fose esa a solución, simplemente con a canalización e unha tubaxe, fai moito tempo que pudo habela feito e evitar todas as inundacións no cruce do Bar Central, cousa que non se fixo. En tanto punto que tratamos, estamos a falar do proxecto para renovar e cambiar o céspede artificial no campo do Penedo Redondo, proxecto, como ben se dixo, pagado pola Federación Galega de Fútbol e que agora estamos aprobando no día de hoxe e que habrá que conseguir esas axudas a través de fondos propios da Diputación, da Xunta, onde se considere, para conseguir pagar e realizar esa obra que todos estamos de acordo, todos, eu falo polo noso grupo, en que é necesario ese cambio e, como dixen na comisión, é certo que ten moitos anos, que ten 14 anos, pero non é menos certo que durante moito tempo, e non dito por min, senón dito sobre todo polos usuarios que ali se deron cita durante moito tempo, sobre todo nos anos iniciais, pois o mantemento non foi acorde cas instalacións que ali había e que ali temos. Me refiro simple e llanamente ao riego, que naquele momento non se facía habitualmente, nin con un control ao respecto. E, por tanto, como pasou un pouco, está a pasar en certa medida coa xestión do pabellón, pois tamén pasou e sigue a pasar, non tanto dende que están as escolas ali de Denis, pois o feito de non levar un control de mantemento de riego, etc., desas instalacións, co que o deterioro dese césped se produxo máis rápido do debido. Pero, insisto, é certo que hai 14 anos, é certo que ali hai moito trasiego en riba dese césped e, polo tanto, toca cambialo e por iso que o noso grupo vai estar a favor e por iso vamos a votar a favor deste proxecto que, como digo, logo hai que adquirir a financiamento para poder leválo a cabo. Partido Socialista?
Ben, nada, nos estamos totalmente de acordo. Xa na legislatura anterior, sendo concelleiro Rubén González, o equipo de goberno se había reunido, ou nos habíamos reunido tanto coa Secretaría Xeral como coa Federación Galega de Fútbol. É un proxecto o que lle damos a benvida tamén porque utiliza moitas persoas ese campo. Se ven aínda estando de acordo, creo que, ou cremos, dentro do Partido Socialista, que o cambio do céspede da Gándara optimizaríase moito máis os espazos que dispón o Concello, pero tamén é certo que é necesario o cambio deste céspede totalmente importante, co cal o voto do Partido Socialista vai ser a favor. Grupo Mixto? Bueno, en todo caso, neste proxecto agardemos que o goberno local teña éxito da administración autonómica e que a Secretaría Xeral de Deportes este ocupada, porque este ocupada que non mire a cor política do Concello a hora de soltar axudas. En todo caso, eu recomendo a señora alcaldesa de que se necesita que leve da man o voceiro do Partido Popular, que seguramente para eso ten boa maña. Segunda quenda, Partido Popular. Hombre, agradece as palabras, señor Tano, pero eu creo que sería máis efectivo pedirlle a señora alcaldesa que dimite como alcaldesa e que deixe gobernar a quen ganou. Entón sí que o mellor sí que poderíamos facer algo máis de empuxe. Ahora, pedirme que eu exerza de alcalde, creo que non, porque a alcaldesa, gracias a vostede, entre outros, é a señora Dolores Castilla. Non te vexo eu da man con Tano, Santi. Bueno, algunha palabra máis? Podes utilizar a vosa segunda quenda. Eu si quería facer un matiz antes de ler o acordo, que menos mal que o mantemento do campo foi malo, malísimo, segundo o portavoz do Partido Popular, e durou 14 anos, cando a media de vida destes campos é de 10 anos. Menos mal que o mantemento foi malo, senón non sei o que nos duraría o campo. En fin, e ademais tendo en conta o volumen de nenos e nenas que pasa por aí. E despois, hai algo que non me gusta e que se fai moito nesta sesión plenaria e é cuestionar sempre a redacción dos proxectos e o seu custe. Non poñen en evidencia a este goberno, que tamén evidentemente para iso gobernamos, senón aqueles empresas e aqueles homes e mulleres que redactan os proxectos e que moitos deles ademais son empresas locais, e estou segura de que cando fan a redacción dos proxectos, como neste caso do Carreiro do Rollo, o fan conscientes e pensando nas arcas públicas. Estou segurísima delo. E non me gusta que se poña en cuestión o traballo dos técnicos que son de confianza, e aposto, digo máis, son de confianza que seguro que desta corporación, da totalidade desta corporación, e se non é así, que alguén o manifeste, pero estou segura de que é así. Sí. Gracias. Bueno, unha vez máis vostede interpreta o que considera. Claro, os técnicos fan o traballo que lle encarga o goberno. Vostede encarga un proxecto para que melloren ese entorno de X millóns de euros, pedindo unhas características X, eles fan ese proxecto e vale ese diñeiro. Pero se usted lle encargaran outro tipo de proxecto, farían outro proxecto e valdería X menos 2. É así de claro. Entón non é culpa dos técnicos, nin das empresas que se adxudican. Non. En ese caso é culpa dun goberno ou do goberno que sexa que encarga os proxectos, nada máis. Entón, non mezcle allos con cebolas, señora alcaldesa. Gracias. Menos mal que os plenos se gravan, senón iba a pensar que non escoito ben. Pasamos a ler o acordo. Aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Proxecto Básico de Execución do Campo de Fútbol de Penedo Redondo, Salceda de Caselas, redactado polos arquitectos Santiago González García, Miguel Porras Gestido, Paula Costolla Carro e Mónica Fernández Garrido, asignado de forma manuscrita en febreiro do 2024, ascendendo o total de orzamento de contrata a 233.930,92 euros, IBI do 21% incluído, ascendendo IVA a 40.599,58 e o orzamento sen IVA a 193.331,34 euros. E segundo, que se leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei do Sector Público, da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor?
unanimidade. Pasamos ao punto 7, expediente 420/2024, aprobación do proxecto de obra, proxecto básico e de execución de obra de mobilidade amable e recuperación do espazo público, o tramo final da Rúa Coruña, é un punto que xa foi debatido neste pleno e que voltamos a traelo. Ten a palabra o concelleiro Álex. Sí, como ben dice a alcaldesa, bueno, un proxecto, unha aprobación dun proxecto que se debatiu nesta sesión plenaria e no anterior pleno ordinario de febreiro. Un pouco máis que decir, creo que de feito aprobamos a acta dese pleno, non hubo nada que obxectar. Entendo que todos e todas as concelleiras pois teñen o punto e o proxecto entendero perfectamente. Pero bueno, sí que igual nos fallou algo nese pleno de non explicar ben todo o que é a aprobación do proxecto e, digamos, que as consecuencias de cara á xustificación da subvención recibida por parte da Deputación de Pontevedra a través da Rede Ágora. Como xa dixe na comisión, aquí o que estamos aprobando é a redacción do proxecto, non? O proxecto, perdón. Ás veces os proxectos traense que xa contan con financiamento, como o caso, por exemplo, da sustitución do cambio do pabillón, e a veces son proxectos que non contan aínda con financiamento, como, por exemplo, o cambio de césped do Penedo Redondo. No caso destas humanizacións é a aprobación do proxecto, non? Despois de facerse ou si, xa se vería, e xa creo que quedou claro nese pleno, que non se iba a executar e que neste momento non contábamos con fondos para executar, sino que estábamos aprobando o proxecto que a redacción do mesmo foi financiada pola Deputación de Pontevedra. Por lo tanto, bueno, volvemos a traer, iso, xa expliquei o tema da financiamento na comisión, entendo que xa todos o temos claro e, por lo tanto, volvemos a traelo. Por aclarar, por repetir as cifras, é un proxecto que de executarse contaría cun presupuesto base de licitación de 299.780,65 euros e que realmente o que nos xogamos nesa subvención da Rede Ágora son os gastos e os honorarios de redacción, que son 16.698 euros. En todos os xeitos, se tedes calquera consulta, pois sin problema para aclararla. Palabras? Bueno, o Goberno insiste con un proxecto, hoxe imaginamos que o vai a sacar adiante, nos seguimos na mesma postura, vamos votar en contra, e nos remitimos á intervención feita polo noso grupo no pleno de febreiro. Creo que clarísimamente, ao noso entender negativo, para esa zona executar este proxecto tal como se trae a pleno, como posiblemente se vai a aprobar na tarde de hoxe, a falta de dous compañeiros que logo explicaría o motivo de non estar hoxe aquí, e bueno, salvo que outro grupo cambie de voto, pois quero dicir que bueno, nós non estamos de acordo en eliminar tantas plazas de aparcamento en esa zona da Rúa Coruña, onde é compatible pois a zona peonil, a zona do tráfico rodado, así como de aparcamento. Recordar que aí hai 46 plazas de aparcamento e o proxecto contempla solo 11, se mal non recordo, e polo tanto o cambio é radical, así como noutras humanizacións onde sí se deixou no seu momento plazas de aparcamento, que logo falaremos delas tamén, pois nós insistimos en que onde pasa tráfico rodado e sexa posible deixar algunha plaza de aparcamento, pois estamos de acordo con elo. O que non estamos de acordo é coa eliminación drástica, porque iso ao final a larga pois repercute negativamente ao noso entender pois na funcionalidade das persoas que veñen non do casco urbano, que non viven no casco urbano, e tamén pois na actividade comercial, salvo que sexa peatonal totalmente, que en ese caso, pois lóxicamente, pois poderíamos estar de acordo non en esa zona, pero si o mellor en outras a futuro. Agora ben, se se deixa pasar tráfico rodado, ten que ser compatible coa zona de aparcamento, non a cantidade que hai actualmente, lóxicamente. O dixen tamén no pleno de febreiro, por iso é importante que se escuite a miña intervención para non reiterarme e alongar pois a intervención no día de hoxe. Está ata do pleno,
Como dixen, é perfectamente mellorable esa rúa co mantemento de aparcamento e sobre todo, pois, como digo, compatibilizando o que acabo de mencionar fai un pouco. Estamos de acordo en reducir plazas de aparcamento en esa rúa porque non é posible mellorala sin reducir plazas de aparcamento, sobre todo no seu treito final antes da pequena rotonda que hai na zona de Altamira, pero é certo que na parte inicial, pasando pois ao inicio do Parque Raíña da Gonta, pois hai un ancho suficiente como para poder facer compatible esas cuestións que acabo de mencionar. Por lo tanto, o noso voto vai ser negativo e oxalá non salir adiante tal como está planteado. Partido Socialista. Hola, non sei se me escribo. Hola, boas tardes, casi noites a todos. O Grupo Socialista, igual que no anterior pleno, considera positivo a creación dun espazo amable na zona da Rúa Coruña, sobre todo polo tráfico de nenos e nenas, nais con carriños, así como persoas con mobilidade reducida, dada a necesidade de conexión que ten esa zona co Colexio Artamira, e todos estes proxectos que entran dentro do antigo Plan Ágora da antigua Deputación de Pontevedra, do anterior goberno, en principio mostrámonos a favor deste proxecto. Grupo Mixto. Ben, nós no pleno que se trouxo este punto non cuestionamos en ningún momento o proxecto. Entendemos que se se quere alargar o espacio para as persoas, indudablemente hai que reducir os vehículos. Eso témolo claro. Outra cousa é como o facemos. Pero hai que retirar un pouco os vehículos dos lugares donde máis céntricos da zona urbana e, ademais, o plano Ágora da anterior goberno da Deputación precisamente ia nese camiño, non? Non se entende un plano Ágora que tivera unha perspectiva diferente. Será tal vez por iso que o plano Ágora na súa execución vai desaparecer. O actual goberno da Diputación está claro que xa non o contempla. Nos, en todo caso, o que nos supoñamos era a deixar a man aberta aos investimentos sen contar con unha maioría. Deixémolo así e seguímoslo mantendo. Se pola parte do goberno hai un compromiso público de pactar, xa nos gustaría que fora de toda a corporación, pero cando menos cos grupos que apoiamos a investidura, pactar os investimentos, nos daremos pa diante ao proxecto, non temos problema ningún. Pero ten que existir ese compromiso público de que os investimentos, en este momento creo que son 3 os proxectos, cos 2 de hoxe, máis o da Rúa Ador, creo que son 3, se non me equivoco, aquí na Esfarrapada, e todos en base ao plano Ágora, que os investimentos se negocie o seu momento, a súa execución, cando menos coa maioría da investidura. É o compromiso que queremos. Alex? Sí, bueno, penso que pola parte do goberno non teríamos problema en falar de cara a se vai executar este proxecto ou non. Como creo que coincidimos os grupos de esquerdas desta corporación, o Gallá, a Deputación de Pontevedra, continúe apoiando a rede Ágora, continúe apoiando o tráfico peonil e non o tráfico dos vehículos e financien este tipo de proxectos. Pero, bueno, me temo que, por desgracia, non vai ser así. E, por lo tanto, pues, bueno, continuaremos buscando financiación para este tipo de proxectos, evidentemente, e creo que xa se falou no anterior pleno, este non é unha das humanizacións que consideramos prioritarias. Pensamos que hai outras humanizacións que deberían, outras rúas que deberían ir humanizarse antes, como por exemplo Ador e Tilbe, e por lo tanto, bueno, penso que pola parte do goberno non hai problema ningún en acordar a execución deste proxecto. Segunda quenda, Partido Popular, Partido Socialista, BNG. Ben, xa o dixo o compañeiro Alex, adquirimos ese compromiso de negociación antes da execución, o gallá poidamos sentarnos a negocialo
moi pronto, porque iso significaría que temos financiación por parte da Deputación. Xa non pido que se chame Ágora, xa me dá igual o nome, pero vendo o modelo que existe, por exemplo, en Pontareas, cando ademais a actual alcaldesa é deputada provincial e o que tiña feito o goberno anterior, que era priorizar o uso peonil, pois se está diluindo, pois supoño que a aposta pola recuperación do espacio público non é precisamente a aposta desta Deputación. O galla me equivoque, de verdade, e sigan adiante con este plan, co Ágora, ou con calquera outro que o que permita sexa a recuperación do espacio para uso das persoas, que sempre ten que ser compatible co uso dos coches, por suposto. Leo o acordo. Primeiro, aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Proxecto Básico de Execución de Obras de Mobilidade Amable e Recuperación de Espacio Público do tramo final da Rúa Coruña, redactado polo arquitecto Rubén Martín Vázquez Pérez, asinado en data 19 de 2 de 2024, ascendendo o total de orzamento de contrata a 299.780,65, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 52.028,05 e o presuposto sen IBE a 247.752,60. Segundo, que se leva a cabo o reformulo de proxecto de obras de conformidade ao artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante a aprobación deste punto, cos votos a favor de Movemento Salceda, Partido Socialista e Grupo Mixto BNG, e co voto en contra do Partido Popular. Punto número 8. Expediente 798/2024, aprobación do proxecto básico de execución de obras de mobilidade amable e recuperación do espacio público na rúa Victoriano Pérez Vidal. O concelleiro de Réxime Interior defenderá de novo este punto. Vale, pois sí, continuamos coa rede agora 2022 e traemos a aprobación deste pleno outros proxectos financiados pois con cargo a este programa da Deputación de Pontevedra. Neste caso é o proxecto de humanización da rúa Victoriano Pérez Vidal entre e a continuación onde remata a humanización actual dun tronque coa Rafael Tilbeadrio ata pois un tronque ca rúa Arroyo. É unha humanización que sigue pois, un pouco os modelos empregados e que, pois, o máis importante, cumple cos parámetros da rede Ágora, non de aproveitamento e de aumento do espacio disponible para as persoas. Penso que é unha liña clara e a liña na que se debe continuar, non? Unha liña que se leva xa establecendo dende fai moitos anos e que, sobre todo, se puxo en marcha coa elaboración do PEMUS, non? Entón, bueno, continuamos esa liña marcada neste PEMUS e que vai pois, a cara a esa vía, non? A de recuperar a rúa e, sobre todo, o espacio público cara ás persoas. Explico brevemente o proxecto, porque, bueno, penso que queda claro na memoria, pero, bueno, trátase de como dixe, no, ampliar o espacio para as persoas e onde evidentemente se nota en a beirarrúa, non? Pasando pois a beirarrúas pois con anchos igual ou superiores a 2,50, non? Nunca inferiores a 2,50. Ademais, é unha gran mellora tamén da accesibilidade, xa que se van sobre todo na zona da plataforma única van a estar situadas a mesma cota, non? E, ademais, pois, pasamos de unha beirarrúa, en algúns casos, de un metro, de apenas 1,20 m, a beirarrúas cun mínimo de 2,50, non? Na zona inicial, digamos, da circulación, porque quedaría con solo carril en sentido ascendente, situaríase chamémoslle un espacio peonil de plataforma única, similar ao que hai no cruce do Charango, chamémoslle para entendernos, e o que faría sería para calmar o tráfico, non? Continuar a ir a rúa e tamén para calmar o tráfico non tronque ca rúa Arroyo colocaríase unha zona de adoquín. Bueno, é un deseño sobre todo que se establece na rede Ágora, que o que fai é reducir a velocidade dos vehículos e ademais destes elementos todos que é importante tamén a introducción de mobiliario urbano e de arbolado e de zona verde, que boa falta fai.
como dixen, a beirarrúa, un tratamento de granito e beirarrúas que van a ter sempre un mínimo de 2,50 e en algún sitio vai ter un máximo de 4 metros, e pois, o entronque coa rúa Tilbe en lousas de granito e despois ao final en adoquín. Importante, aparte tamén do mobiliario urbano, a renovación de todas as infraestructuras urbanas, non? Isto creo que ao final é o que non se ve, o que moitas veces sube moito o precio dos proxectos e a veces, como ben dixo a alcaldesa, no caso do Carreiro do Rollo, é o máis importante, non? Así, neste proxecto contémplase pois a sustitución e a renovación total da rede de saneamento, da rede de augas pluviais, introducindo unha rede separada da actual, tamén unha nova rede de abastecemento de auga, unha nova rede de alumeado, unha nova rede de electricidade e, ao final, a mellora, pois, de, digamos que de todas as tapas de rexistro, arquetas, etcétera, etcétera. Un proxecto que pois, traemos a probar, pero que, polo de agora, non temos, como pasou tamén no anterior, o financiamento para leválo adiante, pero, evidentemente, o proxecto está feito e hai que probalo. No caso de facelo, o presupuesto base de licitación é de 314.185,94 euros, e o que sí está subvencionado pola Deputación de Pontevedra, pola Rede Ágora, é a redacción do proxecto, que é de 13.250 euros. Como dixen no punto anterior, gustaríanos avanzar moitísimo moito máis do que levamos facendo na humanización da vila, pero, evidentemente, os fondos son os que son e non están disponibles para todo, non? E entre os 3 proxectos, digamos, que temos agora disponibles para humanizar, como pode ser Ruador e Tilbe, e por outro lado Coruña, e por outro lado este proxecto, sí que creemos que estes tampouco son tan prioritarios como os outros, non? Por lo tanto, bueno, non está cercana a súa execución, pero, bueno, o proxecto, evidentemente, xa que está feito, traémoslo aquí para probar. Cinco minutos, Alex? Sí, remato xa. Si calquer dúbida, respondo sin problema. Quendas, Partido Popular. Collendo este proxecto, un comeza a ler, entre outras moitas cuestións, e dice o proxecto: sección actual da rúa. Na actualidade, a rúa consta con un único carril para a circulación de vehículos, cunha área de aparcamento en liña en ambos lados do vial. Existe un tramo de aparcamento en batería no lado esquerdo do carril no inicio do tramo, e beira rúas a cada lado de dimensión reducidas e irregulares. Isto é falso, porque isto refírese ao proxecto da calle Coruña. Un copia e pega. Somos humanos, hai fallos, todos temos errores e, por tanto, queda perdonado o redactor deste proxecto, porque no copia e pega pois todos metemos a pata. O certo é verdade que a realidade da rúa non está así, non é así. Seguro que o goberno non leu o proxecto e igual non se deu conta. Dice o proxecto que o entronque da rúa Rafael Tilbe resólvese cunha plaza que terá tratamento en lousa de granito co fin de reducir a velocidade do tráfico rodado antes do entronque. A mí o que me preocupa é que se prevé colocar adoquíns antes de chegar á rúa Rollo, e iso sabemos todo, as consecuencias que ten o adoquín, non en Salceda, senón ali onde se pon. Temos o claro exemplo na Esfarrapada diante da Praza de Abastos, sobre todo o ruído. Entón, que se contemple a día de hoxe para reducir a velocidade adoquín en unha rúa donde ten o tráfico que ten ao lado de edificios, etcétera, etcétera, pois tan só por eso merece unha rectificación este proxecto. Hai xeitos e maneiras de reducir o tráfico sin colocar adoquíns. As consecuencias as sabemos e as padecen os veciños que viven na rúa Pontevedra. Aquí non é só que eliminen algunha plaza de aparcamento, é que eliminan todo. Sigue dicindo o proxecto: respecto ás plazas de aparcadoiro non se proxecta plaza de estacionamento, é dicir, eliminan todos. Tampouco se considera necesario prever un espazo para carga e descarga. Está moi ben. É certo que hai no inicio da propia rúa, en frente, pasando a banca, e tamén na parte de arriba da propia rúa. Pero o digo
e o leo para que quede claro e manifesto. O dixemos na comisión e o temos dito en reiteradas ocasións. O Goberno encarga proxectos sin consultar que ninguén, sin pedir opinión a ninguén, e seguro que non sería, iría mellor ao Goberno, iría mellor aos acedenses e nos iría mellor a todos. E nós estamos de acordo en seguir mellorando o casco urbano, ou igual que as parroquias e os barrios, con máis e mellores infraestructuras e servicios. Nós estamos de acordo en ganar espazo para os peoníns. Por iso, en todas e cada un dos proxectos, ou na maior parte de proxectos de urbanización do noso casco urbano, este grupo, non neste mandato, sino nos anteriores votamos sempre a favor, salvo en algunhas excepcións que nos abstivemos porque non estábamos de acordo ao 100% ou porque tampouco se recolleu ningunha das propostas que nos fixemos os mesmos. Pero non podemos estar de acordo en este proxecto porque, unha vez máis, se elimina todo o aparcamento. E insistimos que é compatible as dúas cousas. Decía o señor concelleiro que é a línea que se ven seguindo. É mentira, é falso, porque vostede sabe igual que eu que todos os proxectos anteriores se contemplaba aparcamento. E aí están as probas das diferentes rúas. Rúa Fernández Estelo, Avenida de Galicia, Rafael Tilbe, Compostela, inicio da calle Coruña, etc., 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 donde contou casi todas elas co apoio maioritario e unánime da corporación, donde se eliminaba unha fila de aparcamento, onde se ganou espacio para os peonil, onde se ganou ancho de beirarrúas, onde se fixo máis accesible e cómodo o poder pasear, e eu teño a sorte de ter 3 fillas e tuve que andar con carro de gemelas e sei do que estou a falar. E, por tanto, nós sempre apoiamos humanizar, mellorar e invertir no benestar das persoas, pero non podemos apoiar este tipo de actuacións, precisamente porque a veces chocamos con a incoherencia e o vamos a ver en breve. Si un trae a este pleno o poder facer plazas reducidas de mobilidade de estacionamento é porque existen no casco urbano, é porque se deixaron esas zonas onde hai máis afluencia de persoas. E por eso estamos de acordo en proxectos que contemplen a compatibilidade do vehículo cos peóns. E se non, facemos, como dixen antes, e reiterei en varias ocasións, facemos rúas peonils e xa non hai ningún problema. Buscamos un espazo concreto, o peatonalizamos completamente e xa non temos ese problema. Pero se deixamos pasar vehículos, se hai comercio e se hai necesidade, e o vimos onte mesmo, termino, señora alcaldesa, onte mesmo o vimos as voltas, e aínda así cos aparcamentos que hai, as voltas que tuvo que dar varias xente para topar aparcamento no día de onte. Gracias. Partido Socialista. Ora, a ver se escuta. Continuando na liña do proxecto anterior, independentemente que sí, reconocemos que hai que é bastante mellorable o proxecto, sobre todo no tema de carga e descarga e determinadas accións máis, consideramos que si é necesario nesa rúa un aumento do espacio para os peatóns e reducir o mal tránsito que hai para eles en determinados espacios, porque hai zonas de rúa onde malamente pasan 2 persoas. Evidentemente, sí que recoñecemos que o proxecto é bastante mellorable en bastantes cousas. Grupo Mixto. Ben, xa se dixo que, efectivamente, se queremos aí gañar espacio para a xente, vai ter que ser a conta dos vehículos. A nos, en todo caso, sí que nos preocupa o tema da previsión, non sei se hai unha previsión arriba do cruce coa Rúa Arroyo e de unha zona de carga-descarga nesa rúa, porque se non hai previsión, todo ese treito de rúa queda sin zona de carga-descarga e, bueno, dificulta, cando menos os profesionais do transporte, o seu traballo diario, non? Polo resto, asumamos de que alargar as beirarrúas vai significar retirar espacio aos vehículos. Ou é iso, ou, tal como están as rúas da esfarrapada, ou vehículos, ou a xente seguirá batendo unha con outra nas beirarrúas, como é o caso do que nos ocupa. Segunda quenda, Movimento Salceda. Sí, bueno, entendo que todos os proxectos son mellorables, ¿no? Pero bueno, sí que aquí sí que nos fiamos dos criterios
técnicos e sobre todo, bueno, tamén estes proxectos forman, como ben dixen, da rede agora e fanse pois seguindo esas directrices que se marcaron no seu día, non? Respecto da carga e descarga, que vexo que é unha preocupación de varios grupos, non? Bueno, na propia Vitoriana Pérez Vidal, un pelín antes de chegar ao entronque con Tilbadre, xa hai unha carga e descarga, e no caso de executarse isto, penso, habría que pedir o informe policial correspondente, pero penso que non habría ningún tipo de problema de que xusto pues, no entronque coa Rúa Arroyo, na Rúa Arroyo hai espacio suficiente para establecer outra carga e descarga ou incluso pois a continuación da humanización, na zona que quedaría da rúa sin humanizar tamén se podría colocar unha carga e descarga aí, penso que sin problema ningún. E despois, bueno, a gran preocupación do Partido Popular de Salceda, que son os coches, a ver que fan cos coches. Eu creo que falar de problema de aparcamento en Salceda a día de hoxe, bueno, eu creo que ninguén o cree. 23 aparcamentos disuasorios, máis de 1.200 plazas disponibles nestes aparcamentos, e incluso temos que organizar un xogo, a ver se hai unha zona de Salceda que quede a máis de 5 minutos a pé dun destes aparcamentos. Ou me gustaría que o señor Davila gravara un vídeo ou fixera as probas suficientes ou o que fora, no que me demostrara que un día normal, evidentemente, non me digas o día da festa do Cristo ou o día de mercado semanal, evidentemente hai días especiais nos que é máis complicado aparcar, cousa boa, porque quer decir que hai afluentes na vila. Gustaríame que atopara un punto no casco urbano no que estivera a máis de 5 minutos a pé. E digo 5 por cifra redonda, que seguro que son 3 ou 4. Pero gustaríame que atopase un punto no casco urbano no que tivese que aparcar a máis de 5 minutos a pé. Bueno, eu creo que calquer persoa de Salceda que se desplace habitualmente ou non tan habitualmente a un concello como Tui, un concello como Ponteareas, un concello como Porriño, ou xa non falo de Vigo, evidentemente, eu creo que esa persoa normalmente sale 15 minutos antes xa porque sabe que para topar sitio para aparcar non é tan doado como en Salceda. Por lo tanto, bueno, que veña ca demagoxia esa de que non hai sitio para aparcar que entorpece o que é malo para o comercio, que, bueno, eu creo que quedou máis que demostrado non só no caso de Salceda, que é unha mentira do século pasado, e por sorte somos moitos os concellos que apostamos polas humanizacións, que sería de Pontevedra si non tivese esas ideas, ou que sería desta praza do concello si mantivésemos esas ideas de dicir hai que deixar espacio para aparcar algúns coches. Eu creo que moitas veces, en moitas ocasións hai que ser valentes, hai que apoiar proxectos e ademais como se foi valente no seu día, e si que aquí me quero lembrar dos alcalde Marcos Besada, que apostou, e os concelleiros evidentemente do goberno daquele momento, que apoiou e tirou para diante a comunicación da Praza do Concello, e ainda así enfrontándose co rechazo de prácticamente toda a vila, e bueno, penso que hoxe en día é impensable para calquera de nós que volveran os vehículos a esta praza, Por lo tanto, bueno, penso que temos que reflexionar que modelo de vila queremos e que queremos seguir, si volver ao século pasado, onde o máis importante eran os coches e a contaminación, ou queremos ir a un modelo máis sano, máis saudable e máis beneficioso, e penso que non ten ningún pero o modelo de recuperar espazo para as persoas. Quen dá do Partido Popular? Non sei se refire ao século pasado ou que se aprobou polo exalcalde e a corporación dos proxectos que lle mencionei anteriormente, a Avenida de Galicia, Sestelo, Compostela, Rafael Tilbe, se é o modelo do siglo pasado, según usted. Ese modelo que nos apoiamos e seguiríamos apoiando. Quen mudou foron vostedes. Por lo tanto, a realidade de vostedes mesmos choca frontalmente co que acaba de decir vostede mesmo. Fala vostede de Tui, acaba de humanizar unha rúa Tui onde contemplou aparcamento. Fala vostede de Porriño, onde ten un aparcamento subterráneo, e onde as humanizacións, a maioría delas, contemplan aparcamento. En outras zonas, non. O que acabo de decir eu fai un pouco. Para ganarlle espacio aos peatóns non hai que eliminar o tráfico. Aquí estamos eliminando o sentido de circulación, que nós estamos de acordo. Non estamos de acordo en facer o sentido único hacia arriba.
e estamos de acordo en mellorar as beirarrúas, o ancho das mesmas, etc., etc. Pero iso é compatible con deixar unhas plazas de aparcamento. Non é cuestión da distancia do aparcamento, é cuestión das persoas que utilizan e quen compra, e quen ven as farrapadas. Non é cuestión de que se aparque o coche todo o día diante dun comercio. É cuestión de que temos que cambiar o modelo de aparcar nas calles céntricas do Concello. Cousa que propuxemos xa fai moito tempo e que logo falaremos ao respecto. E que nunca se fixo nada por parte dos gobernos de esquerdas progresistas. E nos planteámoslo fai moitos anos esa cuestión do aparcamento nas rúas céntricas de Salceda, que logo falaremos das mesmas. É moi fácil falar, como algún exconcelleiro, e logo ver como domingo sí, fallamos, hai tempo que non o vexo, aparca e iba a buscar o periódico a de Delfín, ao quiosco, e aparca xusto enfrente ao Coreseno co coche ali, nesa media isleta que hai ali, baixaba a correr e collía o periódico enfrente. Eso sucedía dun concelleiro do goberno que aprobou as humanizacións xunto con nós. E dicía exactamente o mesmo que vostede, que os aparcamentos están a menos de 5 minutos, que hai suficiente plaza, pero oiga, chegaba co coche todos os domingos, o metía de frente ali e baixaba a comprar o periódico. Eso pasou. E iso siga pasando a día de hoxe con outros veciños. Entón, un ten que dar exemplo e practicar con a exemplaridade. O que non se pode é dicir unha cousa, non estou dicindo a ti, dicir unha cousa e logo facer e practicar outra. E iso non o mirei eu, o mirou moitas persoas. Entón, quero dicir que recuperar espacios para as persoas é compatible con compatibilizar a necesidade para facilitar as compras, para reducir o tempo de estacionamento nesas rúas céntricas. É compatible perfectamente. E estamos de acordo, en sentido único, en ampliar as beirarrúas na plataforma única, que debería ser total, para, entre outras cousas, cando hai eventos e temos que pechar as rúas, como o Entroido, se me ven á cabeza, poder disfrutar dun espazo plano para poder practicar o bailar, ou etcétera, etcétera. Estamos de acordo en todo eso. Como que non vamos a estar de acordo? Entón, non poñades etiquetas ás persoas de que non compartamos algo en concreto dun proxecto con que é todo negativo. Non, señor Canosa, non é así. E saben perfectamente do que estou a dicir, porque ustedes, o seu partido, aprobou proxectos no casco urbano tal como nos defendemos no día de hoxe. Nada máis e moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, creo que está claro que todos estamos de acordo en que é necesario modificar esa rúa. Entendo que o importante sería darlle para diante o proxecto e logo posteriormente facerlle as modificacións pertinentes. Grupo Mixto. Bueno, pois antes de pasar a ler o acordo, non vou pasar de puntillas por algo que ademais tamén se repite sistemáticamente, como é a falla de aparcadoiro en Salceda. Hai dous mantras que repite sistemáticamente o Partido Popular, e a bancarrota e a situación económica do Concello, ano tras ano. Antes eran as nóminas, como agora somos os que menos cobramos de toda a comarca, xa non se mete cas nosas nóminas. Agora é a situación económica de bancarrota, que despois, milagrosamente, porque esta é a política de posición que teñen outros concellos, logo cando chegan a gobernar, pois resulta que hai diñeiro para todo tipo de eventos, para todo tipo de obras. Bueno, supoño que forma parte da súa forma de facer política, atemorizando a veciñanza. E outra, que le va sendo tamén moi habitual, é a reducción de aparcadoiros e a falla de aparcadoiros en Salceda. E eu creo que é sempre moi positivo dar cifras. Temos 22 aparcadoiros disuasorios e en construcción ou en tramitación, cos propietarios e propietarias que non van a ceder, o número 23. Isto vai supor, das 1.200 que tiñamos, pois 300 máis, aproximadamente 1.500 prazas, as que hai que sumar as prazas de garaxe existente e as que existen na rúa. Cifras. En Salceda hai 3.069 prazas de estacionamento, das cales 1.173 prazas son de estacionamento na rúa e 1.896 prazas nas edificacións, que sumadas as 1.500 de aparcadoiros gratuitos, que logo falaremos do de gratuitos, suman un total de 4.569 prazas de aparcadoiro en Salceda. Sabedes cantos vehículos censados hai en Salceda? 2.158. Estes son o total de vehículos censados en Salceda. Decir que Salceda ten falla de aparcadoiro
é mentira. Me atrevo a decir en esta sesión plenaria que somos o concello da área metropolitana de Vigo con maior número de aparcadoiros e gratuitos. E digo gratuitos porque, claro, podes ter un aparcadoiro subterráneo como Porriño, privado, pagando. E unha reflexión, eu non sei se vos preguntastes por que nunca se puxo en marcha ou non funcionou un intento de negocio de aparcadoiro precisamente privado nesta vila. Digo eu que se fora rentable estaría en marcha. O mellor non é tan rentable estando ubicado no centro do pobo a un tiro de pedra da Praza de Abastos ou da Praza do Concello ou de todos os edificios municipais que ofrecen servicios ou do núcleo máis importante de comercio. Hombre, igual é por algo, non? Igual é que estas 4.569 prazas de aparcadoiro son suficientes, máis que suficientes, para o noso concello. Acordo. Aprobar o referenciado proxecto de obra denominado Proxecto Básico de Execución de Obras de Mobilidade Amable e Recuperación do Espacio Público da Rúa Vitoriano Pérez Vidal, redactado polo arquitecto Rubén Martín Vázquez Pérez, en novembro de 2023, ascendendo o total de orzamento de contrata a 314.185,94 euros, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 54.528,14 e o orzamento sen IBE a 259.657,80 euros e segundo, que se leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sae adiante a aprobación deste proxecto cos votos a favor de Movemento Salceda, Partido Socialista e BNG e co voto en contra do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, dúas mocións do Grupo Visto BNG que entraron por rexistro e que se inclúen nestes asuntos da convocatoria. Primeiro, o 9, unha moción do Grupo Mixto sobre a creación de prazas de aparcadoiro de rotación intensa. Verónica, sí? Ben, o BNG presenta esta moción, esta proposta, este pleno, porque entendemos que debe racionalizarse ou facilitarse, máis que racionalizarse, as necesidades que ten a xente, sobre todo as parroquias, porque a xente da zona urbana para ir a un caixeiro, para ir a correos, para ir a unha farmacia, seguramente non necesita vehículo, pero os que vivimos de fora sí. Entón, fago a exposición de motivos que di as persoas que necesitan realizar trámites na esfarrapada, maioritariamente veciñas e veciños das parroquias, de curto espacio de tempo, caixeiros, bancos, farmacia, concello, correos, precisa moitas veces dar máis dunha volta para topar onde estacionar, investindo máis tempo nesta tarefa que no trámite que van a realizar. En moitas áreas urbanas encarouse esta necesidade establecendo espacios de estacionamento de maior rotación que os regulados mediante o disco, para facilitar que o tempo investido nos trámites de rápida execución non se vexa condicionado pola falta de aparcadoiro. Na esfarrapada hai dous puntos nos que confluen determinados establecementos nos que a veciñanza acude con frecuencia para trámites e xestións de pouco tempo. O inicio da Rúa Vitoriano Pérez Vidal, hai as tres entidades bancarias que hai no termo municipal, e cos seus respectivos caixeiros desas entidades. Está a Casa do Concello e unha farmacia. Logo, a intersección da Rúa Vigo e da Avenida de Galicia está a Oficina Local de Servicio Estatal de Correos. En ambos os dous casos, a numerosa afluencia de veciños e veciñas fai necesario facilitar o estacionamento para a realización dos trámites que nestes estabelecementos se fan. Polo que o BNG traslada a seguinte proposición, que se pida informe ao Departamento da Policía Local aos efectos de establecer prazas de rotación intensiva. Falamos de cor laranxa porque a cor verde en determinadas áreas urbanas de Galicia xa está destinada a aparcamento, estacionamento de residentes. De cor verde, de cor laranxa con autorización para estacionar en períodos de 15 minutos. No inicio da Rúa Vitoriano Pérez Vidal, 4 prazas que actualmente están dentro da ordenanza da hora co mesmo horario de afección que o establecido para o da hora. E logo nas inmediacións da oficina de correos, 2 prazas onde se considera máis aquelado o seu lugar para facilitar o labor que se pretende, co horario de afección que corresponda ao da apertura da oficina de correos. Creo que non necesita máis explicación. Pasamos ao seu debate, Partido Popular. Efectivamente, señor Guerra, non necesita máis explicación. A súa incoherencia quedou patente
de un minuto atrás o que acabo vostede de pedir e solicitar. Curioso, verdad? Acaba de votar vostede a eliminación completa de aparcamento nunha rúa que ao mesmo tempo nesa rúa pide que 2 plazas se cambie o tempo de estacionamento como é o inicio da rúa Vitoriano Pérez Vidal. Vostede pide eso porque existen esas plazas de aparcamento, verdad? Porque se o modelo que vostede acaba de apoiar se executara dentro do ano 2007 ou anterior, non existiría ninguna plaza de aparcamento para poder vostede agora solicitar o que acaba de solicitar. E que nós estamos de acordo, non co que propón, senón co fondo en sí. Na vida hai que practicar ese coherente. E ás veces, como leo dito eu moitos anos, intentando selo, non o conseguimos. E eu o primeiro. Todos temos dereito a equivocarnos. Pero tan manifestamente contradictorio do que vostede promulga unha vez e a contraria minutos despois, eso non é creíble nin é serio. Perdona que yo diga, yo digo con todos os respetos, como vostede sabe. Mire, efectivamente, o dixen na miña intervención anterior, pero non é de agora, é que hai moitos anos que nós, a través de diferentes iniciativas e tamén dos programas electorales, o plasmamos. Mire, este é o programa electoral que presentamos no ano 2011. 2011. E no apartado de seguridade de tráfico, un dos puntos dicía plan de reordenación do tráfico na vila, a zona azul e creación da zona verde de estacionamento por 45 minutos de tempo. Non é cuestión de colores, porque daquela a zona verde prácticamente non existía, e non é cuestión de que nós teñamos razón no tempo dos minutos, é cuestión dunha necesidade que existía no ano 2011 e que no ano 24 é moito máis necesario. E, por tanto, estando de acordo co fondo de que deberíamos regular a través da ordenanza municipal do tempo de estacionamento, non de 2 plazas na rúa na rúa Vitoriano Pérez Vidal ou na rúa Vigo para o tema de correos, sino que creemos que en todas as rúas céntricas do noso casco urbano se debería aplicar ese tempo máis reducido para que? Para rotar o doble de vehículos durante o día e así poder facilitar poder ir ao comercio ou a xestións puntuais en diferentes edificios públicos ou tamén do comercio local. E iso significaría que a eliminación de todo o aparcamento que se produxe nos últimos anos como consecuencia de mellorar o ancho das bellas rúas, que nós estamos de acordo, insisto, pois compatibilízase co aumento da rotación dos vehículos no tempo de estacionamento. Tan sincero, ou perdón, tan claro e tan sencillo como eso. Por lo tanto, nós non vamos a votar en contra desta moción. É certo que non a vamos a apoiar porque eu creo que deberíamos todos tomar, como dixemos na comisión, tomar unha iniciativa de traballo, de poñer todos, cada un de nós, as nosas diferentes propostas e entre todos chegar a un acordo para ver de que mellor xeito podemos regular o estacionamento nas rúas principais do noso casco urbano. Por lo tanto, o noso voto vai ser a abstención, tendendo a man e buscar entre todos, como digo, unha mellor solución para o ben da ciudadanía. Precisamente polo que vostede dice na exposición de motivos da necesidade dos que veñen de fora do casco urbano a nosa vila, como ben dice vostede na súa exposición de motivos nesta moción. É claro que hai aparcamentos días puntuales, pero hai outros como onte que costaba aparcar. Pero claro, se un está dentro da casa do concello e non está fora, é certo que a veces non se entera. Pero onte, non, en serio, ti rite, é certo que hai aparcamento moitos días da semana. Claro que sí que hai, pero que precisamente onte, lle costou a moita xente aparcar. Pero non é como dixeron a persona, é como dixeron varias. De xente que ven das parroquias que lle costa traballo buscar aparcamento. Por lo tanto, se temos un problema, por que non buscar unha solución rotativa de menos tempo? Se non miremos para outro lado e non exageremos as cousas como pretenden vostedes facer. Non, perdón, é a realidade. É a realidade. E a realidade é que hai que buscarlle unha solución. E a realidade é que hai que axudar ao comercio. E a realidade é que hai que axudar a que as plazas no centro urbano sean máis rotativas en calles céntricas en puntos estratégicos. Como tamén planteamos, e ainda está sin resolver, a creación que fixemos no seu tempo, que se fixeron algunhas e está pendiente, por exemplo, de esa creación desas zonas de aparcamento diante das farmacias. Iso foi unha proposta deste grupo que se atendeu por parte do goberno. Está a espera de que se execute, que se faga realidade a da Gándara, que pedimos fai meses, está a día de hoxe sin realizar. Por lo tanto, remato como dixe na miña intervención.
vamos a externos e tendemos a man a que todos os grupos participen na redacción dunha nova ordenanza que regule e reduzca o tempo de aparcamento nas calles principales do noso casco urbano. Alex, portavoz de Movemento Social de Concelleiro de Tráfico e Seguridade Cidadá. Sí, bueno, no fondo é algo que eu non sei se o levamos no programa, no, pero é algo que sí que estamos de acordo en que quizáis hai zonas da vila na que a rotación debería ser un pelín máis rápida ou distinta. Non me meto xa se son 15, como dice o grupo mixto, se son 45 como o PP, bueno, habrá que estudiarlo, non? Pero bueno, iso, eu hai de algúns temas que entendo un pouco máis, outros que entendo un pouco menos, pero bueno, non son experto en digamos que no tema que nos concierne, non? E bueno, sí que penso que no Concello de Salceda, pues bueno, temos un excelente equipo de policía local e que sí que ese traballo quizá están máis acreditados que nós, non? Por lo tanto, bueno, sí que vexo e miraría en certo modo ben o primeiro punto, non? Que elabore un informe, pero, bueno, xa os outros puntos, bueno, creo que deberíamos deixar que os expertos decidan onde é necesario máis esta rotación e non os políticos, non? Porque, bueno, sí que aí indica o grupo mixto que na rúa Vitoriano Pérez Vidal, bueno, igual na rúa Fernández Estelo, diante de dúas panaderías, igual é máis importante aí tamén. Ou igual, pois, noutra zona do Concello, como pode ser a mira a rúa Compostela, ou tamén na propia Tilbe Adrio, non? Bueno, por lo tanto, creo que é algo que é mellor que fagan realmente a xente que sabe diso, non? E a colación con isto, bueno, o que habría que facer sería, como ben dixo Santi, modificar a ordenanza da zona azul e para iso o primeiro que hai que modificar é a ordenanza de circulación, non? De feito, xa é un traballo que levamos uns meses con iso, en colaboración ca Policía Local, e sí que xa temos un primeiro borrador que pues, inclúe, entre outras cousas, tamén a posibilidade de modificación da actual ordenanza da zona azul ou a inclusión, que iso sí que iría na ordenanza de circulación de distintas zonas, non? Como zona azul, ou zona verde, laranxa, bueno, chamémoslle como sea, e tamén, pois, dun xeito ou outro, pois, darlle legalidade a esas plazas que están disponibles para as farmacias. En resumo, sí que no fondo estamos de acordo con esta moción, pero sí que non podemos votar a favor tal como está, porque creemos que as plazas deben as decidir o persoas que son, bueno, neste caso non son técnicos, pero sí que a Policía Local ten un contacto directo co tráfico da vila e que decida a Policía Local e que informe, sobre todo, decidiremos nós, pero que informe a Policía Local donde é necesario ubicar esas plazas. Partido Socialista. Vamos a ver, esta proposta ou unha similar, a ver, non sei se foi traída algunha vez a pleno, pero sí que a proposta chegou a diversos colectivos sin chegar a consenso nin aprobación por parte deles. Entonces, basicamente, nos optamos porque se faga un estudio co tema dos novos proxectos de humanización que se prevén, pois integralo dunha maneira máis estudiada. Entón, no Grupo Socialista, como non o temos demasiado claro, a verdade, pois imos optar tamén pola abstención. Grupo Mixto. Bueno, decirlle ao señor Rodríguez da Vila que precisamente por desplazar os vehículos un pouco máis cara afora é onde se fai máis necesario este tipo de situacións. Non o contrario. Nós, en principio, non nos negamos, estamos facendo unha proposta para que logo todos os grupos nos poñamos a traballar. Que pode haber outros lugares dentro da zona urbana que se designe tamén ou que se vexa necesario establecer plazas de rotación intensiva. Agora, o que é certo é que un non pode botar 10 minutos buscando un aparcamento ou botar 10 minutos indo e vindo para facer unha xestión de 2 minutos nun caixeiro, non? Se o podemos facilitar, estamos aquí para iso. Se o podemos facilitar. Se o vemos moi negro,
indudablemente, para eso está a Policía Local, para eso está a petición de informes que debe ir ao departamento correspondiente, neste caso, a Policía Local. Agora, que é unha necesidade, todo o mundo ve, todo o mundo ve. Se queremos afrontala ou queremos negala, bueno, pois será outra cuestión. Segunda quenda. Alex? Sí, simplemente por aclarar a posición do voto do Grupo de Movemento Salceda, non? Nos estamos a favor de votar a favor, pero si solo se vota o punto 1 do acordo, non? Porque creemos que, como ben dixen antes, debe ser, pues, neste caso, a Policía Local a que determine en que zona, en que rúas se deben establecer estas plazas, non? Por lo tanto, si non hai ningún problema co Grupo Mixto de retirar o punto 2 e 3 do acordo, non teríamos ningún problema en votar a favor. Nos, a parte dos informes pertinentes, o que propomos é que todos os grupos participemos no debate da modificación da ordenanza. Pero iso virá o día que se modifica a ordenanza. Eu refirmo ahora a moción. Non quero votar en contra, evidentemente, pero iso, si retiran o punto 2 e 3... vale. Eu creo que no fondo estamos todos de acordo, todos e todas de acordo na necesidade desta moción, pero que non sexamos nosos que definamos os espazos. Por iso creemos que contemplar, si contempla o solo punto 1, o noso voto vai ser favorable. Partido Socialista? De que eles ainda non falaron. Partido Socialista? Reiteramos que é necesario estudialo e chegar a consenso con determinados colectivos cos que en tempos pasados nos que eu estaba, ainda estou neses colectivos, se falou, non estaban de acordo no tema, entonces nos en principio incidimos na necesidade do estudio e incidimos en que nos imos a abster neste punto. Partido Popular? Eu creo que o importante, como dixen antes, é que traballemos dende inicio, lóxicamente a través dende inicio hai que pedir eses informes á Policía Local e eu creo que se queremos dar un xesto de vontade de empezar a traballar na modificación da ordenanza e se incluye solo na votación o tema do informe da Policía Local, damos por feito que iso se vai a pedir sí ou sí, non temos ningún problema en apoialo, sempre e cando o que se vote é pedir ese informe á Policía Local, que iso, xa digo, votemos sí ou absteñámonos cando se inicie o traballo, se así se fai, lóxicamente ese informe hai que pedilo sí ou sí, por tanto non temos ningún problema en votar a favor, si o que vamos a votar é pedir única e exclusivamente ese informe á Policía Local. Pois votamos a proposición do Grupo Mixto BNG neste punto 1, que se pida o informe ao Departamento de Policía Local os efectos de establecer prazas de rotación intensiva, cor laranxa, con autorización para estacionar en períodos de 15 minutos. É dicir, xa hai que matizalo, porque non estamos de acordo cos 15 minutos. Claro, a ver, vale, o informe a Policía Local, sí, bueno, claro, pero estamos votando o punto ese concreto. A ver, estamos votando, non, señora alcaldesa, é dicir, as cousas son serias. Estamos votando, se votamos o que acaba de hacerle vostede, nós non estamos de acordo. Se votamos que pedir o informe a Policía Local sin poñer o tempo en a cortal, estamos de acordo. Creo que é importante. Que se pida informe ao Departamento de Policía Local os efectos oportunos de establecer as prazas de rotación intensiva. Vale así? Votos a favor desta moción? Votos a favor de Movemento Salceda, BNG e Partido Popular? Abstencións do Partido Socialista. Sae adiante esta moción. Pasamos ao punto 10, outra moción que presenta o Grupo Mixto BNG, neste caso, instando o impulso e apoio á mobilidade eléctrica. Adiante. Proposta para o pleno da Corporación instar do Concello o impulso e apoio á mobilidade eléctrica. Exposición de motivos. A transición enerxética, unha necesidade que se ven pondo na mesa da opinión pública desde hai anos polos grupos ecoloxistas e organizacións dedicadas á conservación do medio ambiente, agranda o paso na medida en que a nova situación social e sanitaria provocada pola pandemia da COVID-19 trouxo un impacto na conciencia cidadá sobre os efectos do cambio climático na vida e a saúde das persoas. Ninguén pode negar que o transporte público e privado forma parte dos elementos de consumo de enerxía que axudan máis activamente ao quecemento global.
O consenso científico sobre as causas e os efectos do quecemento global obrigan a calquera administración a facer o que estea na súa man para combatelo, e unha administración local, como é o Concello de Salceda de Caselas, non pode inhibirse na parte de responsabilidade que lle corresponde cara ás súas veciñas e aos seus veciños. A necesidade de amosar á cidadanía decisión e apoio a novos xeitos de mobilidade, respetuosos coa natureza e coa saúde das persoas, obriga ao Concello de Salceda de Caselas a implicarse na realización de infraestructuras que faciliten a mudanza dos medios de mobilidade. Polo anteriormente exposto, o BNG traslada a seguinte proposición: que se dote a veciñanza dunha infraestructura de carga eléctrica con capacidade mínima para 2 vehículos ao mesmo tempo, segundo os criterios técnicos máis acaídos, en consonancia coa información técnica que faciliten as empresas especializadas e interesadas na instalación. Que se dote a cada vehículo domiciliado no Concello de Salceda dunha tarxeta para a recarga eléctrica, nos casos de PEP e EV, de val dos 5 primeiros anos, establecer tarifas accesibles para vehículos de non residentes, que os próximos vehículos adquiridos polo Concello de Salceda se correspondan cos modelos técnicos relacionados anteriormente, que se fixe o período setenario 2024-2030 como etapa de transición a un modelo exclusivamente eléctrico para todo o parque móvil do Concello de Salceda. Creo que non hai que dar moito máis explicacións. Nós o que pretendemos é que esta corporación municipal se comprometa ou inste ao goberno local a comprometerse en unha acción máis directa no tema da mobilidade eléctrica. Quendas, Partido Popular. Ben, isto un pouco como a moción anterior, non? Creo que no fondo todos podemos estar de acordo. Outra cuestión é os debates de onde sacamos e como xeneramos enerxía, verdade? Porque aí tamén hai discrepancias. Todos queremos enerxías renovables, pero uns non están de acordo cos muiños nos montes, ou non están de acordo cos embalses, ou non están de acordo con outras cuestións de como producir a electricidade, pero ese é outro debate e outras cuestións. O importante é que o futuro, bueno, eu creo que xa está sendo bastante no presente, a mobilidade vai ser vehículos eléctricos. Non quero personalizar, pero é certo que estou en este momento probando un vehículo comercial eléctrico, a verdad que é unha sensación de conducción diferente completamente en todos os sentidos, e oxalá en breve podamos ver moitos máis coches eléctricos circulando, pero é certo tamén que temos un grave problema de instalacións de puntos de recarga, non en Salceda, que non temos ningún, como ben dixen no pleno anterior. O certo é verdade que despois daquele pleno onde puxen enriba da mesa as deficiencias que ten este Concello respecto de a mobilidade eléctrica ou de a utilización das enerxías renovables nas instalacións e edificios públicos, pois o mellor aí foi onde tuvo a ben o BNG traer esta moción ao pleno de que nos aplaudimos no sentido de que é unha necesidade, como así o manifestamos públicamente nos no último pleno, ¿no? Donde non temos ningún vehículo non só eléctrico, sino nin híbrido, non temos ningún punto de recarga para ningún coche enchufable ou eléctrico que poida ter calquer veciño de Salceda, non temos, en fin, unha serie de deficiencias en todos os sentidos respecto desta nova modalidade de movimento na circulación no transporte e tamén na mobilidade das persoas, non? O que pasa é que, lóxicamente, como a moción anterior, nós non podemos votar a favor de todos estes puntos, non? Aquí hai unhas discrepancias importantes onde podemos entrar en debate e eu creo que en aras de buscar ese consenso ou debatir de como poñer en marcha esa necesidade e ese compromiso de que, entre outras cuestións, os vehículos futuros próximos que poida adquirir o Concello, me consta que se pediu un novo vehículo para a Policía Local en ese sentido, pois teñen que ser desas casuísticas. Creo que iso non debería haber dúbidas ao respecto desa necesidade. É certo que falta moito tamén na industria automobilística para que diferentes tipos de vehículos, me estou a referir, por exemplo, os máis pesados, pois camionetas ou camións medios, pois anda falta moito traballo de desarrollo tecnolóxico para que iso sexa rentable, tanto a inversión que hai que facer como tamén a rentabilidade no kilometraxe ou tamén a rentabilidade da duración da propia batería, porque unha cousa é os kilómetros e outra cousa é a duración da batería. Pero, bueno, estando de acordo co fin, nos vamos a abster e tamén aquí propoñemos que haya un debate e que podamos traballar en acordar ese compromiso político de ir traballando
Inicialmente, creo que sí o sí o Concello debe poñerse en mans a obra para instalar eses puntos de recarga urxentemente. Creo que sería un exemplo, sería un mensaxe á sociedade de ter eses puntos de recarga no casco urbano inicialmente. Lembro que no pasando mandato este grupo tamén puxo en riba da mesa esa necesidade das bonificacións para eses vehículos que poidan ter os veciños no imposto municipal. Eso está en algunha, non me acordo exactamente en que pleno foi, pero me acordo perfectamente que o propuxemos e o debatimos. E, por lo tanto, igual que a instalación e a bonificación de instalacións de fotovoltaicas e de enerxía solar e de outra índole pois nas vivendas dos veciños, etcétera, etcétera. Eu creo que hai que ir por aí e fomentar pois que as persoas pois instalen nos seus domicilios e nos seus negocios pois este tipo de enerxías renovables que o presente é moito máis vai ser o futuro, non? Movemento Saceda vai defender o punto concelleiro da Axenda Ecolóxica Marcos Troncoso. Ben, o noso posicionamento é totalmente a favor do impulso á mobilidade eléctrica, como así o recolle tamén o noso programa electoral. É certo que vivimos nunha época de transición enerxética, non? Na que se fai palpable que debemos cambiar o modelo de consumo enerxético que hai nesta sociedade hoxe en día e que quedou palpable sobre todo na pandemia, non? Que debemos cambiar do modelo de consumo. Cada vez debemos ser menos dependentes dos combustibles fósiles e facer unha aposta decidida pola implantación das enerxías renovables, ben sexa solar, eólica, xeotermia, os biocombustibles, etc. Non? Neste sentido, un poquinho por traer algúns datos, a Unión Europea asumiu para o ano 2030 un obxectivo de polo menos un descenso dun 55% de emisións netas de gases de efecto invernadoiro, en comparación con 1990, que é o ano base no que se toma como referencia, non? E adicionalmente, a combustión dos combustibles, valga a redundancia, no transporte por carretera contribuirá nunha reducción dun 42% con respecto ao nivel de 2005. Temos que reducir un 42% nas emisións de gases de efecto invernadoiro no que é ao transporte, non? E a súa vez, xa traspasando a normativa nacional, a Lei 7 do 2021 da Lei de Cambio Climático e Transición Enerxética establece un obxectivo nacional de reducción de emisións de gases de efecto invernadoiro dun 23% con respecto a 1990, non? E, a maiores, a Lei do Clima Europeo, tamén redactada no 2021, pretende marcar un horizonte para o 2050 onde se alcance a neutralidade climática, é dicir, que haxa o mesmo número de que se consiga un equilibrio, non, entre as emisións de gases de efecto invernadoiro e os sumideiros, a absorción por sumideiros. Que é un sumideiro? Pois son aqueles masas forestais, solos, océanos que fan é que capturan o CO2, non? Que haxa tantas que se equipare, o sea, que cheguemos ao equilibrio, quere decir que haxa o mesmo nivel de emisións que de absorción, non? Que teñamos unha neutralidade neste tema. Por lo tanto, son obxectivos moi ambiciosos, non? Vemos, por lo tanto, que nas administracións urxe traballar xa, temos responsabilidade neste tema e, sobre todo, das administracións locais temos que facer un esforzo moi grande, non? En poder cumprir estes obxectivos. Dito isto, dende o Concello de Salceda de Caselas estamos dando pequenos pasos. Este ano 2024, pois temos, como decía o compañero Santiago, temos solicitado unha subvención para un vehículo híbrido para a policía local, con base pola convocatoria que saiu de unha subvención de compensación do Fondo de Compensación Ambiental. Temos tamén, existe unha bonificación do imposto de rodaxe para vehículos eléctricos dun 75%, que será para a duración do vehículo, que a duración daqueles vehículos que son de cero emisións, é dicir, van estar sempre bonificados no 75%, e os vehículos de tecnoloxía eco os 5 primeiros anos.
E ben, tamén temos sobre a mesa un par de proxectos para a dotación de puntos de carga eléctrica. Sí que estamos traballando nelo, creemos que, bueno, pues debemos apostar pola mobilidade eléctrica e estamos traballando nelo. Temos varios proxectos encima da mesa, 2 son de empresas locais e un é dunha compañía, pues, unha multinacional, non? Dentro do que poidamos, pois nos intentaremos que a solución elexida pois sexa unha solución local e que podamos contribuir tamén á mellora das empresas da zona, non? E en canto a novas adquisicións dos vehículos, o compromiso, por suposto, vai ser sempre a de adquirir vehículos que sexan unha tecnoloxía moito máis limpa que os combustibles fósiles, non? Sexa vehículos eco ou vehículos de cero emisións. Bueno, dito isto, o noso posicionamento en esta proposición vai ser favorable, pero si é certo que temos que matizar dos puntos. Un deles é o apartado 2, no que se fala dunha tarxeta de recarga eléctrica de balde os 5 primeiros anos. Bueno, aquí xa non é cousa só nosa que teñamos a vontade ou non. Estamos nun plan de axustes e terán que ser os informes técnicos que digan se se pode bonificar de balde esta tarxeta ou non, ou a idoneidade desta medida. En calquer caso, pois sí que debemos de dotar aos nosos veciños destes puntos de recarga, non? Por outra parte tamén... Sí, remato xa. E o último punto, que pon que se fixe o período de ata 2030 como etapa de transición para que todo o parque de vehículos municipais pois sexa eléctrico. Bueno, aí hai que utilizar un poquinho tamén o sentido común, non? E nos intentaremos renovar a flota, por suposto, cada vez que teñamos que cambiar de vehículo, pois intentaremos buscar un vehículo sexa eléctrico, híbrido ou algunha tecnoloxía que sexa máis limpa, pero eso, sempre cando os vehículos que se vayan poñendo, os vehículos que vayan quedando obsoletos, pois vayan pedindo ese cambio, non? Pouco máis. Partido Socialista. Bueno, mostrámonos a favor, evidentemente, da transición enerxética cara a vehículos eléctricos. Coincidimos co dito agora polo Concelleiro de Medio Ambiente o tema de que, bueno, o tema dos 5 anos é debatible, así como de poñer todo o parque eléctrico en tan pouco espacio de tempo pode ser o mellor económicamente inviable para o Concello. Lembrar que este Concello entrou no Plan de Acción para el Clima e la Energía por demando anterior Concelleiro de Medio Ambiente do Partido Socialista, Rubén González. Entonces, este grupo, por suposto, está a favor destas medidas. Simplemente, coincidimos co grupo de goberno que o punto 2 e 4, ainda que pon 5, bueno, poden ser un pouco difíciles de levar para a administración municipal. Grupo Mixto. Ben, eu entendo que o punto 2 causa un pouco de controversia. De todos xeitos, para os vehículos eléctricos enchufables ten pouca operatividade, sinceramente. Eu elimino, non temos problema en eliminar este punto de cara a facilitar un acordo, e en todo caso, no que respecta ao actual punto 5, o setenario 2024-2030, é por marcar un criterio de decir, temos que tentar chegar, porque se non nos poñemos metas, non imos cara adiante, non? Nos relaxamos. Entonces, non é tanto en obrigar a decir, no 2030 ten que estar feito, senón de que todo o esforzo que haxa que facer debe concentrarse en tentar que nun prazo razoable, e falamos do 2030 porque falamos da Xenda 2030, falamos de moitas cousas, canto menos tentar que os vehículos todos do Concello sexan destas novas tecnoloxías, non? O resto, eu creo que a necesidade é evidente, e eu quero dicir ao señor Santiago que algúns non estamos en contra dos muiños nos montes. O caso que nos nosos montes sobran muiños. O mellor hai que levar muiños
para lugares onde non nos hai, para que consuman electricidade de proximidade. Sabe o que é o produto de proximidade? Pois a algúns falle falta. Esa é a gran diferencia entre as nosas posicións e as súas, seguramente. Polo resto, creo que estamos de acordo. Pois si non recollín mal as vosas... Sí, Alex. Queredes a segunda quenda? Vale. Pois Partido Popular primeiro. Un minuto. Sí que, non, é simplemente unha atización que dixo o compañero Xurxo, que, bueno, sí que o anterior concelleiro Rubén fixo moitas cousas, pero, bueno, sí que creo que hai que deixar claro que a adhesión ao PACES foi feito na outra legislatura, xa foi en febreiro de 2019, naquele momento a concelleira de Medio Ambiente era Carla Pérez, e, bueno, creo que, como se suele dicir, o César o que é do César. Partido Popular. A proximidade facilítase, entre outras cousas, facilitándolle a vida ás persoas para poder acercarse a eses comercios de proximidade e non alonxándoa. Vostede sabe perfectamente ao que eu me refiro, non? Falamos no pleno anterior, non? De todo o que non e ao final... Por certo, hoxe escoitei, non sei se escoitou vostede, que falamos aquí de Altri, non? Despois se eticoitou, sacando de contexto, como sempre, do que decía este portavoz mayoritario do grupo mayoritario desta corporación. Hoxe escoitaba precisamente os sindicatos Comisións Obreras e UGT defendendo o proxecto de Altri. E nos estuvémonos, lle recordo, porque son os técnicos, como ben dicían eles hoxe, nunha entrevista ampla que lle recomendo que escoite, os sindicatos UGT e Comisións Obreras, pois tendrán que ser os técnicos que avalíen eso, non van ser os políticos, e iso vai ser viable si ou non en función deses criterios medioambientales, como debatimos aquí no pleno anterior. Non vai ser unha decisión desta corporación desa cea de Caselas. Dito isto, nos vamos a ester, salvo que quede ben claro explícitamente nas cousas que, se vostede retira o punto 2 e a data concreta é do ano 30, que non estamos tamén de acordo en iso, en poñer unha meta para intentar chegar, ainda que logo non se cumple, para importante poñerse retos, e non temos ningún problema en poder apoialas sempre cando, lóxicamente, deixar aberta a porta para traballar en esa línea, igual que no punto anterior, na moción anterior, para seguir aportando entre todos pois melloras no tema da actividade. Eu creo que o feito de que o punto 1 é clarísimo, que eu respaldo totalmente, de dotar urxentemente ao noso casco urbano pois como mínimo de dúas, que eu creo que son suficientes, pero bueno, vaya por diante a vontade positiva de sumar en aras de levar a cabo esa instalación deses dous, como mínimo 2 puntos de recarga para vehículos enchufables eléctricos no noso concello. No punto 3, lóxicamente, e no punto 5, aí saltouse 4, saltou 5, que se fixe o período, vale, pois, entre comillas, tampouco non é algo que nos preocupe. Por lo tanto, como o fondo é da vontade política, que de todo se trata, do respaldo desta corporación, a que, dende a administración local, pois se toma a iniciativa de porse mans a obra, pois nós non temos ningún problema se retira, lóxicamente, ese punto 2 que é controversio e debería ser moito máis profundo o debate, xa que eu habría que contemplar, por decir algo, a renta per cápita de cada propietario de cada vehículo a hora de poder darlle esa tarxeta de recarga, que eu creo que está ben como estímulo para que a xente se anime a comprar máis vehículos eléctricos. Hai que poñer, digamos, un incentivo de ánimo para que o poidan comprar, pero non, digamos, un criterio único e uniforme para todos e dun tempo, creo que un pouco excesivo de 5 anos. É cuestión de debatilo e de traballalo, e por iso se retira ese punto. Os demais non temos problema en votarlo a favor, porque ao final, como digo, é un acordo político nunha vontade de traballar e mellorar a accesibilidade e a mobilidade eléctrica. Pois eu creo que o Partido Socialista. Ben, eu simplemente por aclarar unha cuestión, a adhesión ao PACES sería feita por a concelleira Carla, pero dende logo a elaboración e a aprobación do PACES foi da man do concelleiro Rubén González. Digo eu, es que da igual, aprobouse maioritariamente unánime pola corporación, que iso foi o importante.
Recordamos aquel pleno, ademais. Creo que o portavoz do BNG xa manifestou que non habría ningún problema na retirada do punto 2, sí? Sí, retiramos o punto 2, xa o dixen, e en todo caso o último punto, poñer que o septenio 24 que sexa o tempo de referencia para intentar mudar o texto por tentar que o período setenario do 2024-2030 como referente xusto. Estamos de acordo? Votamos, pois, a favor desta moción. Votos a favor? Unanimidade. Imos votar agora introducir outra moción que o Partido Popular anunciou en comisión informativa, pero non chegou a tempo para incluir na orde do día, polo tanto, temos que votar esta moción para modificación da obrigatoriedade de rexistro das explotacións avícolas para autoconsumo para proceder ao seu debate. Votos a favor? Unanimidade. Procedemos, pois, ao seu debate. Partido Popular? Sí, o importante que a xente que nos estea escoitando e os aquí presentes nos entendan perfectamente. O que pretendemos é que a corporación pois aprobe pois a necesidade de instar pois ao Goberno do Estado a que modifique o Real Decreto 637/21 que obliga, entre outras cuestións, e non vou aquí a poñer a lerme todos os artículos e todo o que decimos, pois o que obliga é que as explotacións avícolas, é dicir, os galiñeiros que todos temos nas nosas... Bueno, eu non teño. De momento. Que boa diferencia hai, verdad, de comer algo da casa con respecto ao que se compra. Bueno, por certo, unha vez unha señora me dicía que a ela lle gustaba moito máis o da granxa que o da casa, porque ela comeu toda a vida o da granxa, non? É entendible, respetable, lógicamente. Bueno, pois o que digo é, o que pretendemos é que se aprobe, pois instar ao Goberno do Estado a modificar ese Real Decreto para que non sexa obligatorio pois a inscripción dos galiñeiros que temos que hai no noso concello, pois tal como está sucedendo agora por obrigatoriedade e por cumprir unha normativa, non? Realmente o acordo, e eu creo que o importante, o que pretendemos que se aprobe aquí hoxe, é instar ao Goberno de España a que modifique o Real Decreto 637/21 de 27 de xullo polo que se establecen as normas básicas de ordenación das granxas avícolas, é dicir, as grandes e as pequenas, para suprimir a obrigatoriedade do rexistro das explotacións avícolas para autoconsumo, é dicir, os galiñeiros pequenos que temos no noso concello. Agás, as decisións da autoridade competente naquelas explotacións en función do risco sanitario ou criterios de ordenación sectorial da comunidade autónoma correspondente. Isto afecta a todas as comunidades autónomas de España e, lóxicamente, o que se dice que este rexistro se dice que por se hai unha alerta sanitaria saber onde están os galiñeiros e telos localizados, non? Bueno, eu creo que dice ben claro o acordo que sempre e cando as autoridades competentes pois en sanidade así o autoricen, non? Eu creo que hai que preservar, lóxicamente, a saúde de todos frente a cumplir ou non cumplir ou pedir ou non un requisito concreto. En definitiva, para que todos nos sintamos que estou seguro que así é, o que se pretende que non sea obrigatorio salvo a necesidade sanitaria de pois cada vez que un compre ou merque unhas galiñas ter que ir a registralas, non? É máis o engorro burocrático e de trastorno e de perda de tempo que realmente efectividade a hora de que, por sorte, pois temos poucas alertas sanitarias ao respecto. Movemento Salceda, concelleiro de Axenda Ecolóxica. Ben, bueno, o Real Decreto do que estamos a falar, o 637/2021, ao final o que pretende mellorar é actualizar a anterior regulación. Tiñamos unha antigua norma que era do 2005, a 1084/2005, que un pouco que regulaba era avicultura, pero só avicultura de carne, nen sequera contemplaba avicultura de posta. Eu creo que 20 anos despois pois se fai patente, non, que é necesario unha actualización desta normativa. Existen outros criterios de producción, outros criterios sanitarios, de benestar animal, bueno, medidas medioambientais, de higiene. Bueno, creo que era bueno, digamos, casi necesario, non, obligatorio, facer unha renovación desta normativa.
Un pouquiño este Real Decreto o que pretende, neste caso que nos compete, non é un pouco regular e ter un rexistro do que son as explotacións, tanto que son destinadas á comercialización como neste caso as explotacións de autoconsumo. Bueno, ao final o que é un rexistro, o rexistro que solicitan, non, para este tema é un procedemento que teño por aquí impreso, o procedemento MR501. Ao final é un procedimento que nin siquiera é unha autorización, o sea, é unha comunicación previa, moi simple, no que simplemente o comunicante ten que poñer os seus datos e decir que tipo de ave é o que están explotando, o que teñen nas súas casas, e o número de crías, e é importante, eso sí, a ubicación, ter as coordenadas desa explotación. Ao final o que se pretende ter un rexistro, non? Poder ter un mapa xenérico de onde están esas explotacións, onde hai maior presión de explotación avícola, pois en caso sanitario que haxa un problema, pois como vimos como a COVID-19, pois bueno, hai outras moitas veces outras infeccións como a gripe aviar, hai a viruela aviar, hai moitas enfermedades infecciosas que nun momento dado saltan como emerxencia sanitaria, e, bueno, nos tendo este mapa, tendo este rexistro, pois é máis fácil tomar medidas de precaución, sempre de cara a preservar a saúde das persoas. Eu creo que bueno, será unha normativa que a mellor poida ser mellorable, non o digo que non a lín con profundidade, pero neste caso eu creo que o tema do rexistro dos galiñeiros pois non é algo tampouco demasiado engorroso, é un procedimento que en 5 minutos o tes registrado, e tampouco supón unha carga burocrática demasiado grande. Nada, un pouco máis. Os obxectivos do rexistro é un pouco o que acabo de comentar, non? Ter un coñecemento do número de explotacións de autoconsumo e coñecer a ubicación exacta. E nada, pois... Bueno, o que teño aquí escrito máis ou menos é o que acabo de decir, non? A importancia de ter un mapeo, considero tamén que é importante ter controlados onde están os diferentes galiñeiros, explotacións, e en caso de que haya unha emerxencia sanitaria, pois poder actuar sempre en pro da saúde das persoas. Partido Socialista. A ver se desta vez se me escoitas desde a primeira. Vamos a ver, coincidindo en parte co que acaba de dicir o compañeiro do grupo de goberno, o obxectivo é facer un rexistro das explotacións agrarias. Este rexistro existe desde o ano 2011. Basicamente, se non se registraron é porque a Xunta de Galicia non fixo excesivo hincapé no rexistro. Ten a obriga únicamente de adaptar a norma o Real Decreto a Galicia. Evidentemente, se a súa maneira de non aplicalo e non facendo registro, pois, bueno, asunto da Xunta de Galicia. A única variación que topei deste Real Decreto anterior é que antes se consideraba que para autoconsumo se podían ter ata 50 exemplares e agora se reducen a 30. Non escoitei ninguna protesta diso, polo tanto entendo que iso non lle molesta a ninguén. Venega. Sí. Bueno, estamos a falar dun decreto do ano 21, non? Un decreto do Goberno Estatal do ano 21. A estas alturas, en abril do 2024, e sobre todo o tema saltou porque se lle comunicou ás tendas agrarias que iban ter que levar, que non podían venderlle a xente que non registrase os galiñeiros, pero que nestes 4 meses desta avalancha que houbo de registros, despois destes 4 meses, esta moción ou esta proposta, pois, en principio, parece máis un lavado de cara, sobre todo porque o Partido Popular di que na negociación do decreto a Xunta de Galicia presentou alegacións, non nos di cales, di que presentou alegacións. A cuestión é que aquí xa había un sistema instaurado desde o ano 2000 onde a Consellería tiña control dese tipo de situacións. Pero que se o Goberno do Estado nos ven con unha norma que invade claramente as competencias da Xunta, porque a Xunta de Galicia ten as competencias exclusivas en materia de gandeiría,
E se despois de fracasadas as negociacións dun decreto, o decreto se publica e a Xunta de Galicia non impugna ese decreto por invasión de competencias, indudablemente, alguén está fallando na administración galega, non? Claro, que logo eso se queira trasladar a outras instancias dicindo estamos todos en contra do rexistro dos galiñeiros e, sobre todo, 4 meses despois, eu creo que o 90% ten registrado xa, temos registrado o galiñeiro. Pois, ben tarde, e parece que o miramos como un lavado de cara, porque, lamentablemente, a Xunta, neste caso, non supo defender as súas competencias presentando as impugnacións que foran necesarias a este decreto. Partido Popular. Moi ben, pois cada un dixo o que consideraba, votará o que consideraba e a realidade é a que é. Mire, lóxicamente, ustedes sabe perfectamente que hubo ese debate no Parlamento de Galicia, que hubo acordo, que hubo na tramitación a exposición pública en todas as súas instancias, hubo propostas de reclamación e de alegacións da Xunta de Galicia, igual que a lei do litoral, verdad? Aquela lei do litoral que dicían que era inconstitucional, que invadía competencias do Estado, etc. Xa miramos o resultado fai onde mesmo, non? Ao final, bueno, non pasa nada. Vostedes voten o consideren, xa os veciños coitaron a cada un de vostedes e nos, pois, lóxicamente, defendemos que non é lóxico, vale, non é lóxico que se teña que inscribir uns galiñeiros con 10, 12 ou 15 galiñas porque é un trámite burocrático que entorpece incluso a propia administración, que non vai ser eficiente, salvo aquelas casuísticas que así o considere pois, os responsables sanitarios, e todas aquelas granxas que pasen dun determinado volumen xa están obligadas a cumplir eses requisitos, e, por tanto, para poucos entendedores, poucas palabras ao respecto. Algúnha palabra máis? Pois antes de votar esta moción, eu sí que vou por un exemplo práctico. Meus pais e meus sogros teñen galiñas, por sorte, como vos de casa, que toda unha fortuna. E alarmáronse moito ao principio, creo que como todo o mundo. Chegaron á tenda agrícola, meu pai a Salceda, meus sogros a Tui, o propio señor lle fixo o papel, trouxo o concello, registrouno. Si realmente unha cuestión sanitaria vale menos a pena que perder 5 minutos no trámite, bueno, eu creo que aquí o que fallou, permitídeme, foi a excesiva alarma que por parte do Partido Popular e de maneira intencionada se xerou no lugar de facer pedagogía e explicarlle a xente en que consistía e, sobre todo, por que se facía. Votamos esta moción, votos a favor. Perdón. No. Abstencións? No, que como vamos de casa, Santi? Quero ter garantías sanitarias. Abstencións? Votos en contra? Ahora sí. Seguimos. Xa son moitos puntos. Acabada a parte resolutiva, iniciamos a actividade de control. O primeiro dos puntos é a dación de contas dos decretos dende o número 2024-0250 do 23 de febreiro ata o número 2024-0460 do 19 de abril. E o segundo punto, a dación de conta da renuncia do concelleiro de Manuel González Rodríguez, que hoxe non está aquí con nós. Supoño que querrán tomar a palabra os seus compañeiros. Non te preocupes. Ben, en canto a dación de decretos, nada que decir. En canto a renuncia do compañeiro Manolo de Budiño, para que nos entendamos, pois é o certo verdade que, bueno, unha decisión estritamente personal, que leva bastantes meses, pois nunha situación familiar, bueno, pois dura e que afecta dúas casuísticas da propia vida, non? Dunha persona e da cal, lóxicamente, queda na máis estrita intimidade, non? Creo que Budiño se perde un bo concelleiro, que non foi todo bo que lle gustaría ser, porque, como dixen, dende o mes de outubro, novembro, pois está nesa situación, que foi un gabacho aguantar para intentar remontar, que os colectivos
pois tamén perdeu un bo veciño no sentido de que sempre estuvo e participou activamente por diferentes asociacións, non? Na Comunidade de Montes, no propio Centro Cultural, ou tamén no Entroido, que tamén se fai en esa parroquia. E, no fondo, a verdade é que Manolo sempre foi un bonachón. Eu sempre lle decía que o grande que é e o fuerte que sempre estuvo, pois no fondo ten un corazón enorme e un gran, de verdade, un gran home, unha moi boa persona, e só desearlle pois o mellor, porque se merece o mellor na vida, non? E, por lo tanto, Manolo hoxe non foi quen de poder asistir, porque, bueno, intentou uno, pero me mandou un mensaje ao último momento que non era capaz de vir. Simplemente desde aquí, Manolo, que sei que me está escoitando, pois darche mil gracias por todos estes anos, e sobre todo porque foches leal, porque foches boa xente, e en nome de todos os compañeiros que compartimos con ti todos estes anos, tanto no comité local como tamén os que tivemos a sorte de terte estes meses de concelleiro que o merecías, porque estuveches aí dende fai moitos anos sen pedir nada a cambio, como sei que en outros grupos políticos tamén están outras persoas que nunca piden ir nunha lista ou non piden un número concreto, nin piden, pois se somos goberno unha dedicación exclusiva, non? Como a veces hai a aspiración de algunhas persoas que pensan que a dedicarse á política é só por cuestión económicas, non? E Manolo é todo o contrario, e, por lo tanto, Budiño, bueno, pois vai perder un bo veciño, e Salceda tamén. E desde aquí, pois nada, agradecerlle todos estes anos, o bo compañerismo, e desearche pois o mellor na vida, non? Un forte abrazo desde aquí, e moito ánimo, e sabes que aquí estamos para o que necesites. Palabras? Alguna cuestión queredes decir? Perdón, pensei que lle ibas dar a palabra a Alex. Nada, eu sinto non poder decirlle bueno, que estivese aquí para poder trasladarlle o que quero trasladarlle. Eu creo que cando chegamos á política penso, entendo e quero pensar que todos o facemos por mellorar a vida das persoas no pobo no que vivimos. Eu estou segura que Manolo deu ese paso de ser concelleiro, que non todo o mundo se atreve a dalo, exactamente por esa razón, por mellorar a vida dos veciños e das veciñas, da súa parroquia e tamén de Salceda. Por iso que estando nese firme convencemento, que quero sobre todo darlle as grazas, aunque fose por pouco tempo compartido, por dar ese paso, sexa no grupo que sexa, e sobre todo, pois, nada, que se recupere pronto, que moito ánimo e moita sorte a partir de agora. Grupo mixto? Nada, desexarlle o mellor persoalmente. Bueno, pois eu creo que no nome dos compañeiros e compañeiras de Movemento Salceda e no meu propio de alcaldesa, primeiro darlle as gracias porque está demostrado, e sobre todo que co que está pasando estes días, que estar en política é de valientes, de moi valientes, e dar ese paso para min é de digno recoñecemento, sexa no partido que sexa. Tamén contaba con ver hoxe a Manuel aquí, a verdade non o coñezo suficiente, sí que inspira bondade e boa xente. Eu desexolle o mellor, moitos azos, moito ánimo, e perdemos a un concelleiro, pero estou segura de que non perdemos a un veciño que seguirá loitando polas causas sociais si a saúde yo permite, que agardo que así sexa. Seguimos adiante co apartado, co último coceo de rogos e preguntas. Hai xa dous que non se debatiron na sesión plenaria ordinaria anterior, porque, como vos decía, o pleno rematou a 1:14 minutos da madrugada e consideramos que xa chegaba. Dous rogos que non foron recollidos. O primeiro deles, o arranxo do vial carretera Barreiro Torreiro Soutelo, en Donelle, Asunción, en Tenza. Así pon o título deste rogo. Partido Popular. Ben, pois este é un vial que comunica, unha carretera que comunica o barrio Torreiro en Soutelo co barrio da Asunción en Donello, en Tenza. Este vial, pois, leva 40 anos ca capa de asfalto, ahora prácticamente non existe, está deteriorado 100%, a parte
que hai moitas camións con bastante carga. Penso que habría que incluso limitar a carga, poñer unha señal para limitar esa carga, porque calquera que pase por aí de asfalto xa non queda nada, é todo fochancas e fochancas e fochancas. Entón, o que se plantea en este robo é que se proceda ao arranxo dese vial o máis antes posible, e que se teña en conta, se engado ahora, que se teña en conta limitar a carga, o peso que circula por aí. Recóllese o robo, coñezo esta estrada e sei que está en un estado lamentable. Hai pouco trouxemos no plan marco a aprobación de 2 estradas, non hubo cabida para máis, en este caso era a estrada no Agro en Parderrubias, máis a estrada no Barreiro, que vai ao lavadoiro de Rial, que tamén necesitaba unha actuación urxente. O meu compromiso como responsable de vías e obras e na vindeira oportunidade que haxa de financiamento é tratar de encaixar, xunto con outras peticións que van a vir a continuación, como é un anaco de estrada en Entenza, de ver a posibilidade de que a súa reparación sexa íntegra. Esta zona é complexa, pola recollida de augas, polo tránsito de camións de tonelaxe para as canteiras, é unha zona moi complexa. Se ben é certo que a veciñanza que transita por ela e para comunicar 2 parroquias me consta que non é moita e, recentemente sí que viven de maneira habitual unha familia pois nunha casa desta zona. Segundo dos robos, o robo da mellora de pintado e sinalización vertical no enlace Capó 510 no Alto da Brava. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes, noites a todos e a todas, veciños e veciñas do Concello de Solceda e tamén esas persoas que nos están vendo polas redes sociais. O noso robo, dada a situación no Alto da Brava en Parderrubias, dada a situación no Alto da Brava de Parderrubias, o enlace da PO 510, onde a sinalización é nula nun tramo tan concurrido a diario e pola falta de visibilidade, especialmente en horarios nocturnos. Por precaución e seguridade, solicitamos os sinais verticais correspondentes ao igual que a sinalización pintada nos viais. Por lo anteriormente exposto, presentase este robo para que se proceda á correcta sinalización no Alto da Brava. Sí, recollemos o robo. Sí que unha zona que habitualmente é pintada polo Concello de Salceda de Caselas. E sí que, xa prepararemos o informe de necesidade de tanto de señalización vertical como horizontal e procederemos ya a pasar a Xunta de Galicia como entendemos que como zona de afección e como enlace a PO 510, estrada de titularidade autonómica, pensamos que realmente son eles quen deben facer esa mellora, non? Ademais, a estrada non está inventariada, non é do Concello, entón, pensamos que o lógico é que a Xunta se encargue de cubrir as súas propias estradas, non? Seguimos cos robos, neste caso outro robo presentado por José Luis Fernández. Luis? Gracias. O seguinte robo foi presentado, vamos a ver, a carretera que vai entre Fontán e Maceira. Debido ao actual estado no que se atopa o vial entre Fontán e Maceira en Parderrubias, a xuntarse fotos no robo, anteriormente procedeuse ao cambio de dito asfaltado, quedando un trozo ou mesma altura da poza de Fontán sen arranxar. Hoxe, ese vial está cheo de considerables fochancas, rogamos que se proceda no maior brevidade posible o arranxo do mesmo o tratarse dun vial moi transitado entre a unión dos barrios de Fontán e Maceira. Gracias. De feito, este treito, que é un treito moi concreto, está na listaxe de, polo menos, de bacheo que realizan os empregados municipais do Concello, agardando a unha actuación un pouco máis completa, pero sí que é certo que hai uns buratos importantes debidos ao uso que ten esa estrada e tamén ás condicións meteorolóxicas deste inverno. Eu creo que para a vindeira semana, se o tempo non lo permite, que non lo ten que permitir, e non é que pare a chuvia, sai o sol e poidamos ir a bachear, e que ten que pasar un período razonable para que as condicións do chan suxeiten a capa de asfalto frío e suxeiten. Recollemos o robo, pasamos a 2 seguintes robos
que presentou a concelleira Vanessa Rocha. Adiante. Vale, un dos rogos foi tamén do camiño que vai no Barreiro, que, bueno, que teño honor e agradecer de que a día de hoxe está bacheado, adiantástesvos, algo que me parece moi ben, pero tamén que se teña en conta constantemente esa estrada, sempre está así ese camiño, e que tamén, pois, non poñades aí no... É que hai un problema de unha cente de agua. Exactamente. Claro, vale que xa saímos a bachar, efectivamente, esta semana, porque saímos por Entenza, era a parroquia que estaba asignada ao persoal de vías e obras, pero en breve volverá a estar igual, porque aí o que hai é que facer unha canalización importante dunha cente de aguas que hai aí. Pero bueno, con bachealo creo que é suficiente. De con momento, que estea sí. en estado. Ui, que vou ser máis exixente que a ti. Vou ser máis exixente que a ti. O seguinte... O segundo rogo, e esta é unha demanda da venciñanza, do paseo da senda do río Caselas, que actualmente está sen desbrozar, e podedes encontrarse paseades por ali, que os expositores de madeira informativos están todos rotos, deteriorados, pero non rotos polas persoas, ni moito menos, é porque son de madeira, e iso están todos podres pola súa base, é un risco. Entón, a demanda por parte de veciños, e é o que transmito. Efectivamente, e é así. O desbroce chegará en breve porque estaban acabando a senda de Valentín Paz Andrade e seguidamente pasaría pola Lagoela e logo, antes do regueiro de Budiño, irán a Entenza. En canto ao mobiliario que percorre a senda, está nun estado lamentable dende hai bastantes anos, precisa reparación inminente. De feito, a solicitude por parte da Concellería de Emprego que dirixe Selene é un obradoiro para a reparación precisamente e restitución dese mobiliario nas nosas sendas, que ademais son unha sinal de identidade e que esa foi, creo que a primeira que se inaugurou e que merece xa unha restauración completa. Remataron os rogos, pasamos ao capítulo de preguntas. Perdón, adiante. Rematáronse os por escrito. Aquí podedes facer os que vos corresponde. Bueno, vamos a ver. Este rogo, creo que xa se tratou algunha vez, e que o 7 de abril do 21 un veciño dali da Formiga, a parroquia de Santa María, rexistrou no Concello unha solicitud de reposición dun espello na vía pública que ele acede da súa vivenda. Feitos 3 anos desa solicitude, polo medio houve outra solicitude, por parte miña, personalmente, porque uso ese vial, e houve unha pregunta no pleno, houve conversas informais, nin se ten cumprido coa solicitud do veciño. Propoñemos que para non prolongar este mal facer e ademais non dar crédito aos comentarios de que este goberno local só atende aos seus simpatizantes, rogamos á señora alcaldesa que envíe ao veciño solicitante por servicio de paquetería un espello para a reposición na estrutura existente, por suposto cos portes pagados e a folla de instruccións para a súa colocación. Eu alegrome de que o portavoz do BNG, esa seriedade que o caracteriza sempre, teña certo sarcasmo e humor e plantexo rogos desa maneira, e asegúrolle que o espello ha de chegar, sexa simpatizante ou non de Movementos Alrededor. Mais rogos? Si, teño outro. Hai menos de 2 meses remataron os traballos incluídos no Plan de Mellora de Camiños Rurais 23-24, unha obra da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Xunta de Galicia realizada por Construcións Fechi. A obra en cuestión realizouse na estrada que vai desde a Portela cara ao Coto da Cruz. Despois de estender o piche e xa antes de rematar a obra, o piso tiña fochancas que quedaron ali para ver. Por iso pedimos ao goberno local que dixa escrito á administración responsable para que proceda a exixir da empresa que realizou a obra a corrección dos graves defectos que á vista están. Estamos seguros que aí o Partido Popular tamén votaron a man. Non é preciso nin que o faga a alcaldesa nin o Partido Popular. A empresa non acabou a obra está sin rematar. De feito, ia conxunta parella a obra de Pedra Buxiña, que hai que xustificar, primeiro pagar e logo xustificar. En Pedra Buxiña ainda non colocaron a barandilla nin remataron as canalizacións de augas laterais que sufriron dano cas choivas e teñen que volver a facelas.
A veciñanza xa me trasladou a aparición deses buratos que inicialmente pensábamos que era polos traballos que se realizaban no monte con maquinaria pesada, pero non, o problema é máis profundo, supónse que hai unha saída de auga que fai que eses buratos aparezcan. Quedaron de darlle solución tan pronto sexa posible, o que lle aseguro é que non vamos a pagar esa obra sin que os problemas estean resoltos. Sí, sí, Plan Marco 2023. Porque o subvenciona a través da Xunta e a Xunta ten as súas peculiaridades en canto a cartelería. Vamos, si non pode aparecer o Concello, mellor. Pero os cartos, en definitiva, son de todos e todas, non sei. Mais? Pasamos a quenda de preguntas. Preguntas? Ben, a primeira pregunta, por registro vemos que entraron 3 facturas, en concreto o día 12 do 2, o 20 do 2 e o 19 do 3, por un total de 9.946,20. E o concepto nas 3 para o mesmo, servizos socioculturais na Casa de Cultura de Salceda de Caselas. Entendemos, espero que me lo confirmen, que corresponden ao coste da persona que está a cubrir unha baixa na Casa de Cultura. Entonces, a pregunta é se lle parece sensato que se estea a pagar unha media ao mes de 3.300 euros e por facer 5 horas e media ao día. Respondes ti, Alex, ou respondo eu? Respondo se queres encadir algo ti. Por desgracia, un dos empregados municipais que cubre a Casa de Cultura sufriu unha baixa polo que fora en novembro, e como as baixas non se poden normalmente, a veces unha cousa leve que son 15 días, vais alongando polo que sexa, e non se poden previr, pois bueno, evidentemente non somos partidarios de que manter a Casa de Cultura aberta, inda que evidentemente nos custe un pouco máis así que sin facelo, pero hai concellos que prefiren ter edificios cerrados, nos preferimos manter aberta e evidentemente todo se alongou máis do necesario, máis do preciso, e non se pudo solventar de outra forma. Evidentemente, se no mes de novembro, cando esta persoa comezou esa baixa, supésemos que iba a durar hasta o mes de maio, pues bueno, evidentemente que abriríamos un proceso de sustitución, pero te digo, a veces as baixas prevense para pouco tempo, pero por desgracia vanse alongando, e aproveito tamén para desexarlle unha pronta recuperación a este empregado. Mais preguntas? Bueno, é que isto ven sendo reiterado no tempo, non é este caso puntual, ven sendo reiterado no tempo. 3.300 euros ao mes. Porque non van vostedes ou crean unha bolsa de emprego, como acaban de tirar dela, para cubrir o personal de vías e obras. Por terceira vez, Joaquín, respete a presidencia e limítese non lle gusta o que acaban de dicir, non? Preguntas que ten que facer. Usted parece que pagan por unha persona 3.300 euros, como estamos ben económicamente, pois tiramos 3.300 euros. Non, si tal vai... Tiren de bolsa de emprego, e contraten unha persona do concello. Si me permites, Joaquín, entra Joaquín, entra polémica. No, pero quero explicar, e se me deixa. Bueno. Digo, xa leva 2 preguntas e xa son 2 respostas. Por certo, as preguntas non admiten debate, pero bueno, eu respóndolle, non hai problema ningún. Dixenlle que de baixa dende novembro, o sea, son algo máis de 3 meses, fagas contas, son 4 meses e medio que van cara a 5, así que non diga divida 9.000 entre 3, é moi fácil facelo así, pero non. E evidentemente xa lle dixen que se supésemos no mes de novembro que esta baixa iba a durar hasta mes de maio, porque o día 2 de maio será cando se incorpore unha persoa contratada polo Plan Mais Provincia, como se fai todos os anos, evidentemente que sacaríamos un proceso selectivo, pero moitas veces, por desgracia, non se pode prever. Por certo, o que dixo da bolsa para contratar a un operario é unha bolsa que xa existe, xa se fixo no seu día, e, polo tanto, o que se fai é contactar ca xente que está na lista. Mais preguntas? Pois crean outra. Este concepto. Outra vez. Joaquín, a última factura é do mes de maio, marzo. Acabo de explicar, Joaquín. Fai un debate de calquera cuestión. Que crean
e isto é reiterado no tempo, crean unha bolsa de emprego para estes casos e tiren dela, como fixeron nesta. As preguntas non admiten debate. Seguinte pregunta. Pois delle información aos veciños, alcaldesa. Nós queremos darlle información aos veciños. Vostede ocultelle, nós dámoslle. Sí, vostede unha dalí da transparencia. Joaquín, adiante. Máis preguntas? Cando queira poñemos a prueba. Ben, outra pregunta que intentei facer no último pleno, pero se ve que tiña moita prisa, alcaldesa, é respecto á actuación da orquesta A Fórmula. Todos sabemos que actuou o luns de Cristo, 17 de xullo do 2023. Queríamos que nos aclarara como é posible que actuando o 17 de xullo do 2023 se firmara, se adjudicara o contrato o 30 de novembro de 2023, o sea, despois de actuar 5 meses máis tarde. Nos poden aclarar isto? Adiante. A orquesta actuou en xullo e a factura entrou en decembro, pagouse en decembro. Non hai máis que decir. O non, se fixo en decembro foi firmar o contrato, adjudicar o contrato. As preguntas de que non admiten debate. Pero que non me contestou a pregunta. Contestei por que se firmou o contrato, non se pagou a factura, por que se firmou o contrato 5 meses máis tarde de actuar a orquesta. Pero cal é o problema? Porque se fixo así. Cal é o problema? Eu estou con unha pregunta, quero que me den unha resposta. Fíxose así, cal é o problema? Que me den unha resposta, o que lle fixen. Seguinte pregunta. Esa é a resposta. Así me gusta. Pero que non entendo cal é o problema. Me gusta, que me respondan ao cabo de non quero responder, non respondan, non se preocupe. Estuvo moito tempo calado. Mais? Algúna pregunta máis? Partido Socialista? Ben, eu traía unha pregunta. O día 27 de febreiro solicitei por rexistro copia da comunicación da Xunta de Galicia que resolve positivamente o cambio de obra no Obradoiro, é dicir, falouse no último pleno que se cambiou a maioría da memoria que se había feito no Obradoiro, se cambiou por outra obra. O 27 de febreiro metín este rexistro, non se me contestou. A miña pregunta é se existe ou non esa resolución positiva de cambio de obra no Obradoiro actual. Selene? Verbalmente sí, formalmente mañán se envía o documento que elaborou o director do Obradoiro, eu o correxín. E, esta semana se elaborou a memoria, a memoria estaba elaborada, pero, o arquitecto municipal sí que deu o ok a que os cambios que estaban pertinentes estaban correctos e o que quede un trámite formal que se enviara mañá. O sea, o que me está dicindo, pregúntolle, é que a memoria do Obradoiro que comenzou fai aproximadamente 5 meses e se cambiou unilateralmente por parte do equipo de goberno, se vai a enviar mañán aínda. Non se cambiou unilateralmente porque toda a parte teórica que foi o que se estuvo ejecutando hasta este momento non se cambiou nada. As obras que se van a ejecutar, gran parte delas son as mesmas que corresponden. O que se vai facer é deixar de facer unha obra que económicamente é inviable completamente e se vai a facer outra que é viable e necesaria para poder acreditar prácticamente esa teoría que se solicitou e, insisto, da que se ten o ok de maneira verbal. Non son eu a que vai a desconfiar da palabra dos técnicos. Falta enviar a documentación que está elaborada, mañá se enviará, porque xa se ten o ok verbal. Ben, agora volvo a facer outra pregunta. Se sigue insistindo, como se fixo en redes sociais e na prensa, de que se contestan as peticións metidas por rexistro nun día ou en 24 horas ou 48 horas, non lembro ben cal era a declaración da señora alcaldesa, cando dende o 27 de febreiro non se me dá resposta a isto. O día despois de que o sigo mantendo. Vale, perfecto. Pero quero aclarar eu a resposta. O día despois de facer esa solicitude tuvemos un pleno, eu
Sinceramente, pensei que o asunto quedara claro, se despois do pleno ou durante o pleno, se habendo algunha dúda, igual que está hoxe, se fai a pregunta, se responde, se aclara. Pero digolle que metín o escrito 27 de febreiro. Por certo, non deu opción a señora presidenta do pleno a facer preguntas nese pleno, que esa pregunta, para que quedase clara, era para o pleno do 26 de febreiro. Por aclarar, pregunto... por aclarar, non sigas cas preguntas, por aclarar. Ben, eu agora son eu a que non vou a... Era unha da madrugada e esta alcaldesa decidiu que era convinte levantar o pleno. De feito, permítemo a lei a partir das 12 e fixeno a unha, por iso non se fixeron preguntas. Dito isto, seguinte pregunta. Efectivamente, dende o 27 de febreiro, 2 meses para respostar unha pregunta que non teñen resposta. Ben, outra pregunta. Concretamente o 7 de xuño de 2023 cobrouse un seguro, cobrouse polo seguro a indemnización polo siniestro que se había dado no CDL Torrón, concretamente no despacho do axente de emprego. Cobráronse naquel intre, despois de facer as xestións con seguro, 7.646,51 euros, o 7 de xuño de 23. Puden comprobar que segue sen aplicarse esa, sen facerse a reparación. Non sei se se cobrou o seguro para seguir mantendo o despacho dese xeito ou se vai a facer algo. Supoño que si se cobrou será para reparalo. Un ano despois. Máis preguntas? Nada, non teño máis preguntas. Nega? Ben, unha pregunta. Os actos institucionais convocados polo Concello, falo de homenaxe a Rosalía, o 8 de marzo, por que non se comunican formalmente a todos os grupos da corporación? Hombre, comunicamos moitos os que vostede non asiste. E aquí, creo que cando hai actos institucionais non se lle veta ningunha súa participación e son anunciados sempre públicamente nas redes sociais, en prensa, non se lle veta a nadie a súa participación. O certo que son moitos e é complexo asistir a todos. Nas redes sociais, hai que estar nas redes sociais para enterarse de que o Concello nos convida aos actos institucionais. Non, hai cartéis tamén, Tano, para as persoas que non siguen redes sociais como a ti. Ben, outra pregunta. Desde as eleccións galegas do 2020, aproximadamente non se colocan tabuleiros de propaganda nas parroquias, nos procesos de eleccións. Considera este goberno que a veciñanza das parroquias fora das eleccións municipais non ten interés no resto das eleccións? Por que non se coloca? Eu creo que sempre se fixo. E máis, a petición do BNG, precisamente a través dunha denuncia na Xunta Local de Zona, colocáronse todos os tabuleiros no centro da vila que despois non utilizaron e só fixeron uso dos do centro. Estamos falando das parroquias, en principio, eu dixen das parroquias. Non se colocan tabuleiros. Sobre o último proceso de eleccións, efectivamente, o goberno local comunicou a Xunta Electoral a colocación na Praza do Concello, na Ganda, na Devesa, no Parque Raíña de Garonte, na Rotonda Rosalía de Castro. A noite do inicio da campaña electoral só había colocados tabuleiros na Praza do Concello, colocándose posteriormente un tabuleiro na Devesa, un na Gándara e un no Parque Raíña de Garonte. Pensa a señora presidenta que este goberno local cumpriu o comunicado da Xunta Electoral de Zona? Hombre, eu creo que senón seguro que alguén o denunciaría. E máis, colocáronse o día seguinte os que non se colocaron na praza para a pegada e, repito, non había ningún cartel no resto dos tabuleiros e os empregados municipais colocáronos en todos eses puntos que marcaba. Non me está contestando. No boletín da provincia do 10 de xaneiro apareceron relacionados os locais que este goberno local puxo a disposición dos partidos políticos para a campaña das eleccións galegas. O BNG solicitou a Xunta Electoral o uso do local da Devesa o 9 de febreiro e preguntámonos por que non se excluiu ese día do uso dese local cando se sabía que ese local estaba ocupado polas AMPAs con actividades relacionadas co Entroido. Por que se mentiu ás AMPAs dicindo que o BNG non tiña comunicado nada ao Concello sabendo que o Concello cede os locais coas limitacións que estime oportunas, nunca é quen autoriza o uso dos locais cedidos? Son varias as preguntas, pero vamos a respostar. Eu vou ca última pola parte que me toca porque ca AMPA falei eu. Entón, pois me tomo este atrevemento. Non se lle dixo que non o comunicara ao Concello, dixemos que se solicitou. Entón mentiu a señora Aquela. Non mentiu, pero se me deixa... Usted cando fai unha pregunta quererá unha resposta, entón vou responder.
O que se dixo foi que se solicitou polo medio correspondente, pero que a min, eu, Selene, que son a concelleira encargada neste momento de xestionar a Devesa, non había visto esa solicitude porque non me chegou a min. Polo tanto, eu non era coñecedora diso, e que é certo que se vostede, igual que todas as persoas dos colectivos sociais deste Concello, como fan os xubilados, como fan as mulleres rurais, como fan as AMPAs, como fai calquera grupo de rapaces veciños se quere utilizar a Devesa, se poñen en contacto comigo ou van á entrada do Concello e dicen: oye, o día X podemos utilizala. Eu son coñecedora, falo e organizo. Neste caso non lle dixen nin que elas non puderan usalo, nin que vostedes o puderan usar. O que dixen foi que podíamos axustar os tempos para que ningunha das dúas accións se vise perxudicada. E creo que se fixeron que se fixo a actividade da AMPA e que se fixo a vosa, bueno, o voso meeting. Eu quero lembrarlle que o Concello cede os locais e as organizacións políticas que fan actos non teñen que solicitarlle ao Concello, senón a Xunta Electoral. Para iso están cedidos os locais, nada máis. Nada máis. E así se lle trasladou que a Xunta Electoral foi pedido, pero o Concello non. Aquela señora non contou a verdade. Sí que a xa contou. falarei con ela. Ben, temos un par de preguntas máis, se nos permite. No pleno do 21 de decembro, o señor Concelleiro de Mobilidade fixo a exposición do proxecto de urbanización da Rúa Ador e un treito da Rúa Rafael Tilbeadrio. O BNG xa propuxo nese pleno que para dar continuidade ao tránsito de vehículos para a Rúa Rafael Tilbeadrio ata a final da mesma non era preciso agardar a realización das obras. Na medida en que a veciñanza continúa en expectativa dunha solución á continuidade do tránsito de vehículos ata o final da Rúa Rafael Tilbeadrio, onde a señora alcaldesa se fixo unha foto anunciando unha solución a ese problema, pensa o goberno local agardar a realización desas obras para mudar o tráfico no cruzamento da Rúa Rafael Tilbeadrio coa Rúa Rosalía de Castro? Non é necesario agardar, tal cal foi o compromiso que mantivemos, bueno, despois das reunións e dos encontros coa veciñanza. O que si temos que agardar é a pintar, como temos pensado, o casco e aproveitar para facer ese cambio. A veciñanza tamén está informada disto. Máis preguntas? Ben, a Lei 3 do ano 1983 de 15 de xuño de normalización lingüística establece que a única forma oficial dos nomes dos lugares é a galega. Sabe a señora alcaldesa que este Concello incumpre esa lei metindo certificacións do padrón co topónimo La Coruña? Non, a señora alcaldesa non é Deus. A señora alcaldesa non é Deus e non chega a todos os recunchos nin a todos os documentos que emiten os técnicos e técnicas deste Concello, que non dubido que o fan ca mellor vontade, pero somos humanos e nos equivocamos, señor Tano. Ben, unha pregunta máis. No 2014 a Confederación Hidrográfica publicitou uns proxectos de saneamento nas parroquias de Soutelo de Entenza. Recentemente, vostede e o señor concelleiro Marcos estiveron na Confederación Hidrográfica. Que hai deses proxectos que daquela estaban valorados en 2 millóns e pico de euros? Sabes algunha noticia? Eses técnicos ou eses proxectos, como comprenderás, son obsoletos. Xa reformulamos parte deses proxectos, concretamente do saneamento de Entenza que foi presentado á Confederación. O técnico visitounos recentemente. Estamos facendo o mesmo que con Soutelo, traballando arreo para que pronto, polo menos, un treito de saneamento da parroquia de Entenza sexa unha realidade e conte ca cofinanciación da Confederación Hidrográfica Miñosil, porque, como vostede saberá, se firman sempre convenios 80-20, igual que fai Augas de Galicia tamén. E a última, onde quedou o compromiso da señora alcaldesa respecto da nosa proposta de modificación do RON? Realmente eu sei que teño ese compromiso, como teño moitos outros ca veciñanza de Salceda, e a todos lle darei cumprida a resposta. O próximo mandato municipal. Moitísimas gracias a todas e a todas pola paciencia. Boa noite.